Pues cuando Cuando diga. nos diga el chit-chat. Bueno, bos días a todos e todas. Estamos en a Deputación de Pontevedra nunha actividade dentro da Escola de Igualdade María Viñals e organizado pola propia Deputación de Pontevedra e pola Asociación de Mulleres Cineastas CIMA. Para inaugurar este acto contamos con a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Esta Escola de Igualdad de María Viñals, que cando me digas. Bueno, bo día a todas e a todos. Esta Escola de Igualdad de María Viñals, que é a única que polo momento hai en Galicia, aínda que teño que informar que hai algunha outra administración que está pedíndonos información para tamén montala, o que se chama boas prácticas, copiar o bo, a min me parece que é un síntoma de intelixencia. Nos miramos moitas veces o que fan outras administracións e que cando consideramos que un proxecto interesante o facemos noso e o adaptamos, non? Naceu esta escola co ánimo de visibilizar as mulleres, de debatir sobre a axenda feminista, de sumar a sociedade a unha das cuestiones máis relevantes que tenga a humanidade como reto, que conquerir que o 50% da poboación teña os mesmos dereitos. Hoxe imos a facer un acto desta Escola de Igualdade que eu considero absolutamente imprescindible e, dende logo, moi relevante, que é hablar sobre a situación das mulleres no audiovisual, no cinema. A ninguén lle estranará que nos interese tanto analizar, propoñer, reivindicar a situación das mulleres neste eido tan importante. A cultura move o mundo, transforma o mundo, é imprescindible que teña todas as miradas, e moi habitualmente falta a mirada da metade do mundo, de nós, das mulleres. E tamén acontece isto no cinema. Tamén falta a metade do mundo para contar historias, para facer que un instrumento tan relevante, con esa capacidade de chegar a millóns e millóns e millóns de persoas, este presente todo o que nós temos que aportar, repito, a metade da poboación. Eu quero agradecerlle moitísimo, en particular a Chelo Loureiro, que nos coñecimos en varias ocasións, porque non nos coñecimos solo en unha, porque as mulleres somos así, nos coñecemos en máis dunha ocasión, pero falamos, non, de o interese de que dende a Deputación de Pontevedra impulsáramos proxectos que puseran en valor todo o talento das mulleres no audiovisual, e foi no Festival de Cannes. Ela, que é unha muller empoderada, activista, inteligente, con unha enorme capacidade propositiva, pois ideou, xunto á Área de Igualdade de Cultura da Deputación de Pontevedra, estas xornadas que nacen para quedar, pero que ademais van a nacer moitas propostas, non, de actividade de cara a que as mulleres do audiovisual tengan un espacio na administración pública provincial para demandar esa posición que exiximos, porque é a nosa, a das mulleres. Así que hoxe vais a presentar aquí o estudio de Asociación CIMA. Eu quero agradecerlle moitísimo, non, a esta asociación todo o que está a facer polas mulleres do audiovisual, e ademais o fan da forma que hai que facer as cousas, que é con análisis rigurosos. As mulleres precisamos de datos, precisamos de estadísticas para amosar o conxunto da sociedade cal é a realidade. De feito, cando non se quere que as mulleres ocupen espacio, o primeiro que se fai é de traer recursos
de os análises estadísticos, porque se non estamos, non estamos con datos, é como se non existíramos. Por lo tanto, eu quero agradecer ese traballo serio e riguroso, non? Que non solamente se ciñe a este estudio que fan, no que se amosa con cifras, con porcentaxes, cal é a realidade, sino en toda a actividade que fan de promoción de o cine, de o conxunto de audiovisual feito por mulleres. E iso se presentará aquí, ese estudio, con Cristina Andeu, a presidenta da asociación. Tamén quero agradecer moitísimo ás mulleres que logo van a estar na xornada de análisis, de debate, de proposición e tamén de reivindicación. A Beli Martínez, querida productora do audiovisual, que ademais participou nun proxecto que eu creo que de alguna forma deberíamos retomar, porque tivo moita pegada, foi moi potente, Cinema e Muller, donde se facía un mapeo das mulleres para ter nomes, apelidos, rostros, e para poder visibilizar a súa obra. Mónica Camaño, a actriz, é unha das protagonistas de Nación, ese film de unha das grandes de Ledo, que ademais está a recibir moitísimos premios, e que María Mónica Camaño é unha dos rostros máis potentes hoxe do cinema galego, e estou encantada de que participe nesta xornada, e Noemí Chantada, outra maravillosa coñecida, tamén unha desas mulleres fortes, recias, bravas, da nosa comunidade, que tamén está a cadar moitos premios, foi a gran protagonista do Festival de Cannes, cousa que a min particularmente gustoume moito. E ademais, pois tamén traballamos conxuntamente nun proxecto moi fermoso, Sonrisos Transformadores, que ademais estivemos nominadas aos premios Mateo, e que realmente teríamos que ter sido nosas que gañáramos ese premio, pero en todo caso non sentimos que o gañáramos, aínda que non fora así, pero estuvemos nominadas e fomos as finalistas. Queremos anunciar, e vou rematando porque son elas as que teñen que poñer voz, que imos crear uns premios que nos creemos que é fundamental. Está claro que o traballo das mulleres ten moito valor, que se lle fagan recoñecementos públicos a través de premios creo que ten unha enorme importancia. Os premios levarán como título Mulleres no Foco. Queremos poñer as mulleres no centro de todo, e dende logo as mulleres do audiovisual. Agora mesmo se está visualizando cal vai a ser o logo de estes premios, tamén agora na seguinte diapositiva cal vai a ser o premio, unha claqueta, como podedes ver, e que ademais vai estar dotado con recursos económicos. Serán tres premios donde recoñeceremos as mulleres de o mundo do audiovisual en toda a súa cadena de valor, e esta vai a ser a imaxen de eses premios. Así que hoxe estas xornadas donde se presentará o estudio do CIMA, unha xornada de reflexión donde estas mulleres reflexionarán sobre a situación da muller no audiovisual. Estes premios, pero ademais non acaba isto aquí, porque a partir de hoxe ata o día 13 pois poderán visibilizarse curtametraxes con perspectiva de xénero que estarán a disposición de as persoas inscritas na xornada no sitio web da Deputación, repito, dende hoxe ata o domingo 13. As curtas que se ofrecerán serán Xoves de Comadres, de Noemí Chantada, ademais, repito, super premiada no Festival de Cannes, Carne, de Camila Cáter, Biz, de Ingrid Santos,
el relejo de Juan Carlos Mostaza y familias de Sara Bomba e Iván Martín. Hay que destacar que 3 de las 4 películas son candidatas a los Goya de esta edición, Carme, Reflejo e Viv también. Así que esta vai a ser unha xornada moi potente, hoxe é o inicio dun camiño de colaboración entre o CIMA e a Deputación de Pontevedra. Eu simplemente lanzo o reto de que sigamos poñendo en riba da mesa ideas para poder valorizar un sector tan relevante, tan importante, dende logo como un sector moi relevante a nivel económico, a nivel de creación de emprego, pero sobre todo moi importante polo seu poder transformador. E aí as mulleres imos a estar. Que non lle quede a ninguén dúbida. As mulleres imos a estar e imos reivindicar a nosa presencia, ese talento extraordinario, todo o que aportan as mulleres, que non lle sente mal a ninguén. Pero a min, últimamente, os únicos series, films, calquer tipo de producto audiovisual que me emociona, que me move a ter unha actitude activa na vida, son os que realizan as mulleres, con unha enorme calidade, unha enorme calidade. Así que reivindiquemos o audiovisual feito por mulleres en toda a súa extensa cadea e, de novo, gracias a CIMA, miles de gracias, e gracias ás mulleres que logo van a estar na xornada reflexionando, debatindo e plantexando. De verdade que hoxe é un día moi importante para a Deputación de Pontevedra. Ebeli, te queda un reto, temos que recuperar cinema e muller. E agora xa eu deixo a palabra. Moitísimas gracias, Carmela, por o teu discurso, que suscribo. Moitísimas gracias tamén polas túas palabras cara a min, que eu, desde logo, quero facer extensivas. Eu realmente son a que poño a veces cara e voz a moitas das cousas que facemos desde CIMA. CIMA é unha asociación de máis de 600 mulleres do audiovisual e, precisamente, tal vez pola edade que teño e teño menos problemas para conciliar, son a que son máis temeraria e saio adiante, porque eu teño que agradecer moitísimo a Noemí, a Beli e a Mónica, que hoxe nos acompañen aquí, porque están nunha edade en que teñen moito máis complicado. As mulleres todavía siguen recaendo sobre nós a responsabilidade de moitísimas tarefas, e hasta que se aprendamos de verdade a compartilas entre todos, non? E todas, pois nos toca, quizáis, as que xa temos menos, podemos salvar estas responsabilidades, pois dar máis a cara. Pero realmente o traballo e o que eu veño facer aquí é un traballo feito entre moitísimas mulleres. Entre elas, Sara Cuenca, que é a socióloga, que foi a que fixo o informe con todos os datos que lles pasamos desde CIMA e desde as institucións, que é importantísimo. Por eso, para nós tamén é moi importante esta colaboración coa Deputación de Pontevedra, porque temos que traballar xuntas, non hai outra maneira. E estamos, de verdade, moi, moi satisfeitas e agradecidas de ter esta tan boa acollida. E entón, dou a palabra agora precisamente a presidenta de CIMA, Cristina Andreu, que tamén ten moito que decir, porque é outra das liberadas de conciliación, pero que traballa 28 horas ao día para CIMA. Bos días, Cristina. Buenos días. Siento no hablar en galego, ya me gustaría, que es muy bonito. Quería darle las gracias a Carmen Silva, la presidenta de la Diputación, por estas jornadas, y al área de Igualdad y de Cultura de la Diputación, porque es muy importante que divulguemos todo lo que hacemos, ¿no? CIMA, como ha dicho Chelo, ya, y gracias Chelo por estar ahí representándonos, somos más de 600 mujeres de todos los ámbitos del audiovisual. Para nosotras es muy importante, llevamos desde el 2006, pero últimamente creo que estamos trabajando muchísimo y consiguiendo bastantes cosas,
con esfuerzo de todos estos años se va viendo, y sobre todo hay una cosa que estamos muy preocupadas este año y por eso estamos luchando más, porque normalmente en época de crisis las que caen primero son las mujeres, ¿no? Que es donde se da menos ayuda, por eso estamos enfatizando mucho más, y yo creo que desde el ICA, por ejemplo, la Dirección General de Cine, nos están apoyando mucho a nuestras reivindicaciones, y nuestro objetivo es que en el año 2025 el 50% de todas las mujeres del audiovisual sea igualitario. Además, tenemos la ley de igualdad, una ley de igualdad que no se cumple en muchísimos casos y mucha gente piensa que no va con ellos, en este caso lo digo masculino, en algunos casos también en femenino. Tenemos el Pacto de Estado contra la Violencia de Género, que también habla de la importancia del audiovisual para conseguir los referentes. Es decir, nosotros somos la mitad de la población, y nuestra mirada y nuestros manera de ver la vida no se han contado. Nosotras necesitamos contarlo, pero además es para que mejore la sociedad, el conjunto de la sociedad, no solamente la parte de las mujeres. Toda la sociedad mejorará cuando podamos cuando se nos escuche, cuando se nos entienda, cuando se sepa qué es lo que queremos las mujeres, ¿no? Qué es lo que queremos contar. Yo siempre digo, de todas maneras, que CIMA tiene dos patas. Una es conseguir que esos contenidos del audiovisual los cuenten las mujeres, el 50% por lo menos, o el 60%, ya poniéndome. Y luego, además, de que todas las mujeres, de todas las categorías, actrices, técnicas, todas puedan trabajar en igual de condiciones que los hombres. Porque hay algo que quiero decir, en este momento que se está dividiendo el pastel, eso a muchas personas puede que no les guste, claro, si se divide toca menos para algunas personas, ¿no? Y entonces hay algo que quiero reivindicar, que es lo del talento. Muchas veces se nos dice que es que lo que tiene que primar es el talento, por supuesto. Tiene que primar siempre el talento. Pero si no hay igual de condiciones, ¿cómo se va a primar el talento? ¿Cómo se va a poder escoger a una directora de fotografía? Luego veréis cuando Chelo os explique los datos, cómo hay tan pocas mujeres, si es que no se les ha dado la oportunidad. Es decir, el talento se verá cuando veamos sus trabajos. Mientras no haya esa igualdad, no podemos hablar de talento. Bueno, por no hablar también de que si miramos, que si los hombres se pueden equivocar, también nos podemos equivocar nosotras. Pero por favor, que en estos momentos yo creo que es muy importante que estemos todas unidas y todos también en que si tenemos que conseguir la igualdad, es un trabajo que tenemos que realizar entre todas y todos. Y que por supuesto para nosotras lo principal es el talento, y si tenemos cuotas en algunos aspectos es para conseguir esa igualdad. El momento que se consiga pues ya no tendremos que hacerlo, ¿no? A mí me gusta mucho cuando veo ahora el Congreso de los Diputados ver a tantas mujeres. Si no hubiera sido porque realmente hubo una voluntad de que hubiera mujeres, seguiríamos viendo a hombres, ¿no? Es decir, que yo creo que los datos que va a contar Chelo son muy importantes para ver realmente cuál es la situación de las mujeres del audiovisual en España y en el cine en este caso, y luchar para que esto cambie. Y de verdad, nuestra propuesta es que en el año 25, y por favor nos tenéis que ayudar todas las mujeres, aunque no seáis del audiovisual, para conseguir que tengamos el 50% en el año 25, da igual que estemos en crisis o no en crisis, la crisis es para todos igual, hombres y mujeres. Y bueno, no me quiero extender más, porque me parece que lo que tiene que contar Chelo y los demás, las otras mesas redondas y todas las jornadas maravillosas que habéis organizado, es mucho más importante de lo que yo pueda decir ahora. Por eso, muchísimas gracias, y me gustaría poder estar en algún momento reunida con vosotras de forma presencial, y ojalá que sin mascarillas. Muchísimas gracias a la Diputación de Pontevedra. Muchísimas gracias, Cristina. Y entonces ahora, sin más, si queréis, pasamos ya al informe, que como decía, tendría que estar Sara Cuenca explicándonoslo, porque ha sido la socióloga que lo ha llevado a cabo junto con la ayuda de la universidad, pero por motivos profesionales le ha sido imposible estar aquí.
Y entonces, pues bueno, vamos a hacer un resumen, porque realmente el informe es muy exhaustivo, se analiza desde muchísimas perspectivas, diferentes sitios, y lo que vamos a hacer es un resumen, lógicamente. Pero el informe estará ya a disposición de quien quiera consultarlo en toda su exhaustividad en la propia web de la Diputación también, además de estar también en la web de CIMA. Entonces, CIMA lleva haciendo este informe hace unos años ya, anualmente, y este informe es con los datos de la representatividad de las mujeres en el sector cinematográfico del largometraje. Hemos hecho de largometraje durante el año anterior, durante el año 2019. Entonces, los datos que... ¿qué tengo que hacer aquí? Creo que es así. A ver, ajá, vale. Ahí podéis ver que hay unos sectores dentro del audiovisual, hay muchísimas profesiones y hay unas que están muy feminizadas y hay otras que están muy poco, o sea, muy masculinizadas. Con lo cual, podemos ver que en las categorías de diseño de vestuario son las que están muy feminizadas, ampliamente feminizadas, y están entre, bueno, tienen entre 80 y 100%, estaba hablando en castellán porque con Cristina Andreu, ahora pasamos a galego, entre 80 y 100% dos cargos en no cine español que ocupan o a profesión de diseño de vestuario son mulleres. Os de peluquería e maquillaxe tamén está bastante feminizado, que está entre o ratio entre 60 e 80, e está bastante equitativo en na dirección artística, na dirección de arte e na dirección de producción, aí onde hai un equilibrio, está entre o 40 e os 60. Pero a partir de aquí xa baixa a presencia de mulleres e nos encontramos que en produción, montaxe e guión xa son masculinizados. En produción as mulleres estamos no 30% a media, en montaxe tamén o 30% e en guión baixa considerablemente e estamos no 23%. E despois xa onde está moi moi masculinizado é nos puntos, xa, digamos, nas profesións de máis protagonismo e de máis peso, que son a dirección, onde solamente un 19% no ano pasado dirixiron as películas españolas un 12,9% de mulleres, en efectos especiais un 16%, en composición musical un 12%, en sonido, en son, un 11%, e en dirección de foto somente un 10%. E isto, temos que decir que incluso vamos a ver como, a ver si pasamos a página, non pasa? Agora, ajá. Dentro deses cargos feminizados, non, que condicionan sobre todo a representatividade das mulleres por xénero, pois nos encontramos por xéneros, que en ficción precisamente é donde temos en dirección un 16% e en documental un 24% en na dirección. Eso que significa que sempre a parte económica tamén ten moito que ver co sector por xénero. E sempre donde se moven máis cartos é donde desaparecemos as mulleres. Cando hai moitos cartos, as mulleres desaparecen. Cando son orzamentos moi altos, é donde aparecen máis en documental, que normalmente os orzamentos son menores, e entón temos que en guión, en ficción, é o 22%, en documental é o 24%. En producción é o 30%, en ficción, e en documental o 32%. O sea, é un porcentaxe un pouco máis elevado sempre naqueles proxectos de menor orzamento. E en animación, donde sí son orzamentos moi grandes, entón aquí xa desaparecemos. En dirección, o ano pasado, o 0%, mulleres dirixindo longametraxes de animación, en guión un 14% e en producción un 15%. Polo tanto, aí onde se ve e é onde realmente estamos loitando desde CIMA, porque entendemos que eso, que non abonda, levamos moitos anos pedindo a discriminación positiva, puntos para as mulleres, pero como agora veremos, a través dos anos, a comparativa interanual,
que temos no cadro seguinte, vemos que desde os anos que leva CIMA facendo o informe desde 2015, a verdade é que a fluctuación é mínima, a pesar de todas as medidas que casi todas as axudas públicas manteñen, de puntos para as mulleres. Pero vemos que en produción desde 2015, que estábamos no 24%, subimos no 2019 ao 30%, pero seguimos sendo minoría. Na dirección estamos exactamente igual, estábamos na 19% no 2015 e seguimos neste 2019 igual. En guión do 12 foi onde máis subimos ao 23%, en composición musical que estábamos nun 5% pasamos ao 12% e na dirección de producción estamos incluso menos que no ano 2015, pero vamos, está máis ou menos igual, fluctúa. Na dirección de foto exactamente igual, estamos no 10%, e montaxe, vamos, quere decir que podedes observar todas estas cifras e que de verdade non apenas se moven a pesar desta e que en moitos sectores protestan porque efectivamente, entón, entendimos que únicamente si se collía o touro polos cornos e se metía man aos orzamentos, porque outra cousa é, por un lado están o número de mulleres que traballan ou que están nos postos de responsabilidade, porque sempre analizamos os postos de responsabilidade. E están, por outro lado, os orzamentos. Non somente hai menos mulleres, sino que ademais os proxectos que están en mans de mulleres teñen un orzamento, hasta este momento, o 50% do orzamento medio. Se analizamos todos os proxectos, a media dos proxectos está en unha película de ficción en 2.400.000 euros. É a media de coste dunha película. E nas que costan moito máis e outras moito menos, pero esa é a media. A media dos orzamentos das películas dirixidas por mulleres están en 1.200.000, xustamente o 50%. E é aí onde este ano se incidiu, e é aí onde este ano as axudas públicas decidiron que había unha porcentaxe en concreto nas selectivas, foi do 35% para proxectos de mulleres, e nas axudas xerais o 20%. E agora é onde de verdade vamos ver os cambios. E os veremos, eu espero que no informe CIMA do próximo ano vexamos que de verdade aumentan os. Entón, esta brecha económica pois se manifesta eso, que as mulleres hai menos mulleres en aqueles xéneros que son máis costosos, non? E, por suposto, nas axudas xerais, que, como sabedes, as axudas xerais son para proxectos de máis de 2, 3 millóns de euros a partir de ese orzamento, pois aí donde hasta agora podo decirvos que as únicas mulleres que conseguiron obter unha axuda, que non as mulleres, senón porque son as produtoras as que presentan os proxectos e as que poñen ao frente dese proxecto a unha muller e un home, porque son as grandes películas as que están feitas tamén coas televisións, non? Bueno, pois aí é onde as mulleres aparecemos e a única directora que aparecía de cando en vez era Isabel Coixet, ningunha outra directora. Este ano, que o 20% decidiuse que iba a ser para mulleres directoras, o 20% do orzamento, resulta que os produtores empezaron a poñer mulleres ao fronte destas thrillers e películas de alto orzamento e conseguiron 12 mulleres, por primeira vez, é un feito histórico, por primeira vez 12 directoras van facer unha película de alto orzamento, pero ollo, non o 20, sino esas películas levaron o 35% dese orzamento. Quere decir que que reunían os puntos pola calidade das películas ou pola non foi o 20, o sea, tuveron que adicar aos proxectos de mulleres o 35, porque normalmente, como decía tamén Carmela Silva, normalmente as mulleres preparamos moitísimo máis, porque sabemos das dificultades, traballamos moitísimo máis os proxectos, e cando nos presentamos axudas públicas, de verdad, cando nos presentan, os conseguimos. Polo tanto, é algo para alegrarnos e por eso desexamos que o informe CIMA do ano próximo se vexa realmente reflectida este aumento. Quería pasar á seguinte diapositiva, pero non pasa. A ver, agora, o pasaron xa máis, sí.
Bueno, aquí é onde se fala de que en relación ao estudio de aproximación e a representatividade de mulleres nas axudas autonómicas tamén, que tamén se analizaron desde CIMA, entón hai un dato que é moi importante. Observamos que nas comunidades que incluen cláusulas para o fomento da igualdade sobre equipo técnico presentan porcentaxes superiores de películas dirixidas por mulleres e brechas económicas inferiores nos seus orzamentos. As películas con mulleres directoras perceptoras das axudas mostran unha porcentaxe do 36% respecto ás dirixidas por homes nas comunidades autónomas que si teñen estas cláusulas e frente ao 20% naquelas comunidades que non teñen a diferenciación, non teñen ninguna cláusula sobre o fomento á igualdade. Entón, para que vexades a importancia. E, ademais, en nestas, a parte que é solamente un 20% de mulleres, de películas dirixidas por mulleres, con respecto á parte económica, a brecha nos orzamentos, na primeira, nas que sí o teñen, é de un menos 3%, e nas segundas é de un menos 62%. O seña, para que vexamos que é moi importante que se tomen as medidas de igualdade para de verdade chegar á igualdade, non se poden abandonar. Polo tanto, tamén os resultados referentes ao obxectivo que trata sobre as cadeas, as canles generalistas de televisión como axentes de financiación cinematográfica indican que no 2019 o total de películas respaldadas desde as das canles solamente un 20% están dirixidas por mulleres e corresponden na súa totalidade á televisión española. Quere decir que as outras canles que tamén son concesións estatais, non nos esquecemos, ou seña, as que chamamos privadas, como Antena 3, Telecinco, non son privadas, son concesións estatais e, polo tanto, están sometidas exactamente igual á Lei de Igualdade. E iso é a seguinte asignatura que temos, que non podemos permitir que o 0% das películas respaldadas por estas canles non teñan unha muller directora ao fronte. Polo tanto, vamos a... Entón, entendemos que tamén analizamos no informe o recoñecemento público en premios. A ver... aquí está. Entón, pois vai igual, facemos menos películas de menos orzamento, polo tanto, é moi importante as de menos orzamento, temos menos cartos para a promoción e, polo tanto, menos visibilidade e, polo tanto, tamén menos posibilidade de obter premios. Entón, aínda así, a porcentaxe está nun 21% de recoñecementos públicos para mulleres frente a un 79% para homes, non? E despois dentro tamén analizamos dentro destes premios, dentro destes recoñecementos públicos, a que categorías. E entón nos encontramos con que o 77% destes premios van a mans de actrices. Cousa que non ocorre nos homes. Nos homes solamente chegan aos actores un 18%. Por qué? Porque precisamente o que máis se premia nos homes precisamente é a dirección, o guión, ou seja, aquelas tarefas de maior liderazgo. E nas mulleres, aquelas tarefas onde a presencia é máis ostensible, como é no caso das actrices, non? Polo tanto, é algo, por poñer un exemplo, por exemplo, nos premios da cinematografía, nas Premios Nacional da Cinematografía, pensar que hasta o ano pasado, non, o sea, con máis de 40 premios otorgados, nunca gañara unha directora. Foi Josefina Molina a primeira directora que obtivo ese premio, non? Por poñer un exemplo, case todas as premiadas no Premio Nacional da Cinematografía eran actrices e frente a, bueno, pues, produtoras tamén, a produtora Esther García tamén foi a primeira muller que obtivo
ese premio no cargo dunha responsabilidade como é a producción. Bueno, pois eu creo que hasta aquí vamos a con isto dou por finalizada, simplemente decir que as conclusións que se extraen, desde logo, é a necesidade da creación tanto da Administración Central como nas autonómicas de unha base de datos, porque nós temos esta, fomos, nos costou moitísimo chegar a obter estes datos porque non se nos daban por xénero, separados por xénero, non se nos daba moitas veces os nomes de quen estaba detrás das producións, entón nos costou moito e agora o que lle pedimos a todas as administracións é que nos los poidan, que nos los poidan dar, porque a única maneira de poder ter, falar coa forza que o facemos é precisamente, como decía Carmela, se estamos soportados por datos reais, é a única maneira. Entón, necesitamos impulsar e ampliar as cláusulas dirixidas ao fomento da igualdade nas axudas públicas como medidas correctivas de situacións estruturais de desigualdade e revisar e redirixir as puntuacións que se otorgan a cada categoría profesional. Estamos agora mismo, precisamente, desde CIMA, traballando coas actrices, porque un dos problemas que tamén nos chegan, encima temos moitísimas delegadas, tanto por sectores profesionais como por outro tipo de actividades, e as delegadas de actrices nos din, están en permanente contacto con o seu sector, e nos falan que tamén queren puntos tamén, que busquemos puntos para os personaxes femeninos, precisamente. Estamos traballando a fondo porque, efectivamente, si no estudio este poderedes ver, sobre todo na parte de televisión, das series de televisión, que si se incrementou o número de personaxes femeninos, pero, sin embargo, digamos que os diálogos son menores, ou seja, hai máis mulleres, pero con menos diálogos, e siguen sendo moi estereotipados, ou seja, son personaxes tremendamente estereotipados, con unhas profesións siguen sendo moi típicas de femenino, o que máis abunda ama de casa, o que máis abunda é a prostitución, entón, pois, queremos tamén entrar aí e a ver como podemos estudiar con todas para poder axudar a que de verdade as personaxes femeninas sexan de verdade protagonistas per se, e non por... Eu aínda estes días preparando isto, estiven recollendo algunha información, pero información incluso atrasada, que o ano que ven vamos a traballar tamén o mundo infantil, todo o que está, porque desde que xa non hai un horario infantil, a verdade é que moitas televisións non se respeta e non hai ningunha programación especializada, e o que hai tamén deixa moito que desexar. Entón vamos a analizar, porque nos parece que a formación é fundamental e precisamente a formación en igualdade é imprescindible. E saquei aquí unha conclusión de hai como 10 anos en que decía, con respecto aos temas, ás películas e series infantiles, que as protagonistas mulleres, ¿no?, din que eran, solamente eran interesantes se sirven para introducir a historia de amor. Eran o que facían en cada historia, en cada serie, introducir a historia de amor, e que é unha máis entre as moitas que viven os homes, claro, seña, non? E as nenas ou as mulleres, o único apaixoante que lle sucede é o encontro co xénero masculino. Polo tanto, se ningún home as elixe e as incorpora no relato, non teñen existencia. Isto nas series e películas infantis, para que vexades o importante que é cambiar a mirada e cambiar os contidos tamén. Non solamente as porcentaxes de profesionais, senón hai que meterse nos contidos, porque pensamos que é moi serio. E a partir daqui, eu xa quero dar a palabra ás miñas compañeiras, que seguramente terán moitísimo que aportar desde o punto de vista que de Galicia tamén,
Hai que decir que en Galicia todavía non conseguimos facer un análise porque non temos os datos e temos que contar coas institucións para poder facelo, pero si o fixemos a través dos premios e das axudas públicas. E a mí me parece moi interesante, e se me permitides, porque agora xa quero calar que as voces son vosas, solamente decir que nas últimas axudas concedidas este ano polo Agadic, hai un dato que a mí me parece moi revelador. Primeiro, en Galicia, eu sempre sinalo que en Galicia é un mundo completamente diferente do resto do mundo, do primeiro mundo. O seña, aqueles países en donde o cine é unha industria de verdade e move cartos, é donde as mulleres desaparecen. Naqueles países donde o cine apenas ten incidencia e é algo que non hai para que se fan películas de baixísimo orzamento, ali hai moitas mulleres. Países de Sudamérica, países incluso nos países do leste, de europeos pero do leste, ou incluso en África. Pero en Europa, Estados Unidos, donde de verdade a industria cinematográfica e tal, as mulleres desaparecemos, salvo en Galicia. En Galicia é o único país do mundo en donde as mulleres productoras somos maioría, pero somos maioría cunha amplitude, eu creo que estamos no 80%, polo menos. E iso é unha anomalía que eu creo que aí detrás conviría tamén facer un estudio de por qué, porque eu creo que non somente no audiovisual, sino tamén no empresariado en xeral, a presencia de mulleres é ostensible e con empresas de moitísima, de grandes empresas, non? Entón, nos encontramos que nestas axudas do ano 2020 a producción, nos encontramos con que dos proxectos presentados e que tiveron axuda, nos proxectos que tiveron axuda, porque non temos acceso, claro, aos que se presentaron, que esa é unha das cousas que é necesario saber, canto se presentan para facer de verdade a valoración, pero dos que o tiveron axuda, o 50% son de directoras, o 50%, O seña que eso é porque, ademais, está chegando unha gran cantidade de novas directoras. Eu estou encantada porque creo que van a cambiar e moito o panorama audiovisual galego. Entón, o total do orzamento das axudas foron 2,5 millóns, pero aquí, como vedes, o 50% das directoras, co cal o orzamento que terían que ir para ela sería 1,250,000, e sin embargo foron 978,000, o seña, menos dun millón. Quere decir que os orzamentos das películas de mulleres siguen sendo inferiores en Galicia tamén, pero non tanto como a metade dos homens, pero son inferiores. Sin embargo, hai un dato que é importante, que é de todos os proxectos, o 60% é de productoras. As productoras conseguimos levar o 60% dos proxectos. E o importe concedido aos proxectos das productoras é do 75% do orzamento total. Que quere decir? Pois que efectivamente as productoras somos capaces de levantar máis cartos incluso que os productores, porque co 60% nos levamos o 75% do orzamento, pero sin embargo as películas de maior orzamento poñémonas en más de homes tamén, e iso é o que temos que miralo. E non, tamén as mulleres lles toca ser máis, ou nos toca, as mulleres directoras toca ser máis ambiciosas, porque moitas veces nos mesmas, por ese medo, como sabemos, a dificultade, xa parimos proxectos de menor orzamento, non? Como máis intimistas, e entón creo que aí onde as mulleres, e sobre todo as novas, estou seguro que van a ir a por todas e se queren enfrentar a thrillers, como é o caso das que obtiveron as axudas xerais. Aí hai de todo, thrillers, todo tipo de películas, e aí onde temos que estar tamén as mulleres. Pois, ahora sí. Beli, te parece abrir turno ti como productora que conseguiches axudas e que estás aí además facendo un traballo? Beli, bueno, todas a coñecedes, moito, unha enorme productora sacando uns proxectos moi difíciles e levando o nome de Galicia por todo o mundo, porque realmente moitas veces en Galicia non apreciamos o traballo que é sair afora e sacar estes proxectos, e está facendo un traballo espectacular.
non sei se é moita presentación. Si que o meu proxecto, non sei se está activo, creo. O meu proxecto si que este ano desde o que recibiu a axuda de producción, un proxecto dirixido por dous homes, que é Luis Patiño e Matías Piñeiro, chamase Ariel. Tamén ás veces si que me gusta apoiar proxectos dirixidos por mulleres. Estou neste momento producindo a primeira longa metraxe de Elena Girón, con Samuel Delgado, unha codirección, e tamén o último ano estive movendo dous da Tata Distant Resemble Another, de Jessica Salarrida. E estamos a producir a súa seguinte longa metraxe, todos eles proxectos pequenos, como dicía Chelo, pois bastante complexo de levantar realmente, non? Ás veces pois corres máis riscos indo a proxectos pequenos que a eses grandes proxectos con grandes orzamentos, non? Eu fixe unhas pequenas anotacións tamén. Chelo falou-me dende o punto de vista da producción, pero tamén son docente e ao final vexo que sempre acabo barrendo un pouco para ese lado, porque me parece que antes, como apuntabades moi ben, todo pasa pola formación, todo pasa por dar referentes, por amosar que é posible que nos podamos tamén dirixir, que podamos ser protagonistas, e protagonistas con certas complexidades, non? Tamén quería dar as gracias á Diputación por volver aquí, onde traballamos pois co famoso proxecto de Cinema e Muller, que foi un proxecto para min moi importante, e creo que para todas as persoas involucradas, as cineastas, demais axentes, espero que tamén para Lucía, que está por aquí, fora un proxecto que realmente nos transformou e nos cambiou. Nese sentido, creo que trascendeu a institución, cando falo de Cinema e Muller, porque foi un proxecto que creou algo moi interesante en Galicia, que era algo, primeiro, recoñecer as profesionais do sector cinematográfico e as da dirección, que daquela, eu xa a mí me preguntaban cantas mulleres coñecía directoras, e daquela sempre o digo, podía mencionar ao mellor 3, 4, 5, ao mellor. Despois de facer o proxecto, era capaz de mencionar polo menos 30, 40, sí, sen facer grandes esforzos mentais. Non? Entón, iso é moi importante, o recoñecer, o dar datos, o aportar, que vaya evolucionando, non? E por outro lado digo que tamén trascendeu a institución, porque aínda que o proxecto rematou, nós as que estivemos moi implicadas, as mulleres que fixemos a película colectiva Visións, fixemos unha rede informal de cooperación que a día de hoxe segue funcionando, un grupo de WhatsApp que a lo mellor pode ser unha chorrada, pero é un grupo informal de traballo, onde nos mesmas temos unha dúbida e preguntas por unha profesional, preguntas por alguén, en ese grupo te din. Na maior parte das ocasións, intentamos xa nos mesmas dicir outras mulleres, claro, non? Non, entón, sabemos por que está a orixe dese grupo. Nese sentido, quero dar as gracias á Deputación. Como dixía antes tamén Carmela, creo que é importante actualizalo, non? Ese proxecto. Outro día entrei na web para ver como estaba, estaba eliminado a parte do mapeo, que para min era moi importante, por o poder atopar ali esos nomes, ter un sitio, unha referencia tamén, porque co paso do tempo ese proxecto, moitas outras institucións que falaban antes, Carmela, de que buscaban un referente, atoparon un referente en Cinema e Muller, e outros proxectos tamén informais que foron xurdindo máis ou menos nesa altura, creo que atopaban aí. E tamén dentro destas reflexións que tiña estaba a importancia de cifras e por foco no cuantitativo, pero tamén nos contidos, ¿no? Que me parece vital, e de quen escribe a historia. Para facer esta intervención busquei Historia del Cine Español nun sitio tan básico como a Wikipedia. Era así de sinxelo, e ves que ao final a historia, por moito que nos intentémosla cambiar, dentro de Historia do Cine Español, a entrada da Wikipedia, non hai ninguna sola muller directora, só hai actrices. Entón, estiven pensando, quenes son os referentes? Que nos ensinan cando estamos a estudiar? Claro, a lo mellor, como moito Agnès Bardá, xa está. Xa non falamos nin de Chantal Ackerman, Bárbara Hammer, non, porque vamos unha radical,
lesbiana feminista, y Lucrecia Martel, demasiado moderna. En España o mesmo pasa. Eu creo que ademais é importante, non, decir algúns nomes para que por lo menos que nos empecen a sonar, e a base de ser pesadas conseguiremoslo, non? Porque dices, vale, Josefina Molina non aparece. Eu estaba impresionada, outro día incluso de Pilar Miró non aparecía, Coixet, Iciar Bollaín, Carla Simón, e moitas delas tamén foron olvidadas, non? Eu descubrín ao final buscando e dicía, a ver, que mulleres había na historia do cinema español? Elena Cortesina e Rosario Pi da Segunda República, porque pensei, quenes foron as primeiras mulleres en facer cinema en España? Pois eran as que máis trascenderon na Segunda República, estas dúas señoras que non sabían, ou non sabían en que existían. E, polo tanto, hai que pensar ben quen escribe esa historia, non? E no caso de Galicia, pois xa se quixéramos poñer, pois poderíamos por todas as de cinema e muller, e algunhas máis que, pois, que a lo mellor son de outras provincias. ¿No? Que tipo Sandra Montes, Jayone Camborda, etcétera, etcétera. E sí que é importante, non? Ese referentes demais, de cantas mulleres nos poñen cando estamos a estudiar, cantos fragmentos nos poñen nas clases. Se botamos a conta atrás, moi poucas, e ao final nos mesmas as que impartimos clases acabas convertíndote un pouco en referente, porque é o único que teñen, non? Se non lle amosas nese sentido, que é moi importante. Despois, esa romper, intentar romper, non? Esa visión androcentrista de todo, e aquí creo que Mónica ten máis que falar de como son esos personaxes que se amosan, non? Nas películas, personaxes femeninos normalmente, moitas veces planos, é importante, non, rachar esos estereotipos que se representan. Eu nos meus proxectos e que intento, non, que polo menos ir en contra desas formas planas e os mandatos de xénero habituais, non, de sumisas, de amor romántico e demás chorradas, non, para intentar pois normalizar todo tipo de identidades e sentirnos reflexadas neses cinemas que ao final pois estamos nunha sociedade totalmente visual, como é a sociedade do século XXI, e polo tanto importante, falábamos antes deses cambios de roles, non? Das princesas Disney, que agora empezan a aparecer, Frozen, Brave, Baiana, aunque xa son bastante importantes, porque ao final é o que chegan moitas nenos e nenas, tamén hai outras, tamén a veces quero abrir como fendas de esperanza, non? Outro día había unha película que era Escape Kitchen, de rapazas patinadoras, e o que desexaba era ter 16 anos, subirme un skate e andar por... Esto era en Nueva York, encantaríame, non? Ir aí no skate, porque eran super molonas, chicas potentes, todo tipo de sexualidades, de condicións sociais e demais, ou mismamente tamén en series como Sex and Education, non? Quizás, pues, un pouco por onde as consumín, son que calquera pode imaginarse, non? Son producciones internacionais. Así que me parece importante falar desas representacións tanto da muller como de outras minorías, non? Porque ao final tamén nos mesmas estamos a cair no mesmo erro de representación da muller de clase media branca, non? Entón as outras minorías tamén hai que empezar a atendelas para facer, non, eso, filmes capaces de xerar imaginarios colectivos e reforzar certos aspectos do xénero. Nese sentido, ás veces pois parecen importantes, non, as cousas como os test de Bechdel, non, que é super sinxelo de aplicar, e ves como nos representamos. O test de Bechdel, tes que avaliar, non, para clases que non a coñezades, pois se aparecen dúas personaxes femeninas, se las pois falan entre elas, non cun home, e se falan sobre algo distinto a un home. Non, se vemos que pelis non pasan a test de Bechdel, son un montón. Incluso eu pensaba que facía as miñas propias producións e algunha non o pasaba. Por lo tanto, ás veces tamén é importante aplicarnos iso de que se fala como se fala, non? Eu creo que a mí resulta máis importante polo feito que antes, non, sacando os datos, falábamos desa importancia da producción e demais. Parece máis importante retomar esa faceta de formación e de importancia que temos a hora de formar, de transmitir determinadas mensaxes, de transmitir sobre todo esos referentes
paramos a pensar, ¿no? Sempre un pouquinho, decir, bueno, porque ao principio se non o pensas non sale, pero se rasca, se faz o esforzo, saen os nomes. E creo que é algo que debemos facer entre todas, entre todos, porque evidentemente non só é cuestión das mulleres, senón que tamén eles teñen certa responsabilidade, sobre todo xa aquelas persoas que deseñan plans de estudios, que deseñan contidos e demais, non? Esa creo que é a miña reflexión. Bueno, pois ao fío do que estás dicindo, quería comentar que desde CIMA tamén acabamos de publicar un decálogo, ademais está en todas as linguas oficiais do país, un decálogo de boas prácticas para combater o sexismo nos relatos audiovisuais. Este decálogo confeccionaron desde a Delegación de Ensino precisamente porque nos chegan moitísimas preguntas de profesores e de mestres de como poder facer para que como poder axudar aos nenos a ser tamén cando ven unha televisión, calquera película, calquera formato audiovisual, ser crítico, non? E observar se realmente é un contido non sexista ou sexista. E a verdade é que creo que fixeron un decálogo super sinxelo para repartir, sobre todo nos centros de ensino, pero vamos, vale para nenos e vale para adultos, con 10 puntos moi básicos, moi divertidos, con moita retranca, incluso algúns, como por exemplo o punto 4 que di as mulleres existen antes dos 20 e a partir dos 40 anos e mesmo lles pasan cousas, porque efectivamente é outra das cousas, enseña que rango de idade donde as actrices teñen traballo de verdade, pois entre os 20 e os 40, a partir dos 40 decae dunha maneira brutal, xa o volven a ter cando son ancianas casi para algún papel de aboa, pero realmente entre os 40 e os 60 pois non, parece que non hai mulleres no mundo, non? Entón van tamén a estar este decálogo na páxina web, por suposto, de CIMA e na deputación para todos aqueles ensinantes ou xente que queira lelo. É moi divertido e eu creo que é como ti dís, Beli, que moitas veces nos mesmos caemos en precisamente porque son moitos anos de ver o mundo desde o punto de vista moi patriarcal, non? Entón é moi bo que empecemos a mudar e bueno, que isto axude. Entón, a ver que nos conta Mónica, actriz e que seguramente se viu moitas veces representando personaxes cos que non empatizaba, pero ahora mismo creo que é un momento de alegría porque ven de protagonizar a película de Margarita Ledo, Nación, que está a cadar pois fora tamén das fronteiras galegas un recoñecemento e é moi importante. Por lo tanto, parabéns tamén pola parte que che toca e dime como está a situación túa, persoal e un pouco de en Galicia, como ves, como está desas actrices. Agora sí, creo, non? Bos días, grazas antes de nada polo convite, porque estes encontros son fundamentais para, primeiro, para aprendermos nós, para coñecernos nós, dende logo, pero para reflexionar e seguir facendo rede, non? Seguir educándonos nós, por suposto, aprendendo, pero marcar eses referentes, non? Ou marcar deixar unha pautada que para polo menos facer unha atención para seguir camiñando cara adiante. Vou romper como aquel día a liña que tiña pensado, que eu sou moi caótica ás veces falando, entón traía como un guión, como actriz, claro, para acotarme. Quedei alucinada co dato de que as actrices somos o referente das mulleres a nivel profesional. Que decir, non é que quedara alucinada que non nos soubera, porque recoñezo que sí que padecín iso. Explico, me padecino porque moitas veces en encontros quen vai representando a profesión é unha actriz, claro, é a cara visible. O mellor é a máis precaria de todas, pero é a visibilidade, non? É aí vou. O corpo para nós é unha ferramenta fundamental, non? Porque, claro, é no que encarnas os personaxes, pero ao mesmo tempo vives como ese corpo. E eu reconozo que esa tiranía, ese baile,
non está exento de tensións, non? Moitas veces cando me convidan para estes actos, sempre digo, jo, para que ir? Pero logo obrígome, porque me obriga a reflexionar, polo menos a min mesma, non? A volver a caer nesas cousas que damos por obvias, non? O mellor é repetido, pero se cadra, temos que ser insistentes, amolonas, porque nesa insistencia tamén está a aprendizaxe, supoño, non? En esa repetición, levamos séculos escoitando repeticións e non por iso deixan de estar aí vixentes, non? Entón é hora tamén de que nos nos repitamos, de que teñamos un espazo para errar e para repetirnos tamén. O dato, eu non quería entrar en datos, porque os datos que tiña de feito eran de 4 anos, pero desgrazadamente non cambiaron moito, non? Pero constatei, sabía e constatei, non? De que nós como mulleres actrices traballamos bastante ben ata os 40. A partir dos 40 eu volvínme invisible. Aparte, vivino en carne propia nunha serie mesmo, non? De presentar unha serie, estar con compañeros actores, actrices, e de repente, decateime que era invisible para eles. De feito, fixen a coña entre o grupo, ninguén a entendeu. Non eran mulleres novas, ou non, había mulleres como a min, de máis de 40 e demais, non? Pero é tremendo, porque é un reflexo do que pasa logo nas pantallas. Eu despois dos 40 casi non traballei. Traballei bastante antes, pero logo no que en series traballei moi pouca, verdade. Estou traballando moi pouco. Si participacións en cine, pero a ficción segue estando pechada. Claro que hai protagonistas femeninas. E a cuestión, e estou adiantando, rompendo todo o guión que pensaba como a quen dilegar, é importante gañarmos plano. É importantísimo, pero é igual de importante seguramente gañar o foco. Dicir, con que foco estamos? Non? Ou como se nos ve? Porque se cada estamos nunha centralidade do plano maravillosa, protagónica, xate, pero como se nos ve? Non? Ou como estamos reflexadas? Como saímos? O mellor estamos desenfocadas. Se é unha cuestión artística, adrede, pois fantástico, non? Pero como é o resultado? Como é a visión? A min pasoume neste noso sistema audiovisual galego de que, por exemplo, era un papel protagónico dunha muller, ainda non tiña os 40, pero supostamente tiña máis de 40, porque sempre tiña personaxes de máis idade da que tiña, e cando chegou a esa idade non tiña papéis. É curioso, non? Porque iso tamén é outra cousa. Os homes poden ter a idade que queiran. Nós non. A mí moitas veces me cadrou, supoño que a moitas compañeiras, de que a nosa parella, homes, na interpretación, teñen máis anos que a nós. E nós temos que facer o rol e dar a idade deles. Non da parella deles. O revés é moito máis difícil, dende logo. É moito máis difícil. Pasoume moitísimas veces, ou iso, con escasamente 30 anos, pois ser nai de adolescentes, claro que podía ser nai de adolescentes, non? Pero, caramba, pois agora teño idade para ter fillos adolescentes. Claro, as canas supoño que tamén che marcan un risco, non? Pero, bueno, hai tintes, non poden ser tinguir os pelos. Volvendo, vedes, son moi caótica, tiña que cingirme o guión. Susan Sontag xa dixera moitos anos de que eles maduran, nos avellentamos, non? E iso é unha lacra que está aí. E claro que nos mesmas tamén somos censoras, porque criámonos no patriarcado. E o patriarcado leva séculos aí lidando. E eu creo que tamén caemos na contradición. Eu falo das miñas contradiccións, por exemplo, non? Que moitas veces abafo un berro de ostras, son actriz ou son modelo? Somos actrices ou somos modelos? Acabamos entrando nunha dinámica escravizante, tensa, unha vez máis, non? Con ese xogo do corpo, do físico, de que teño que dar o... E temos que cambiar o paradigma. E falouse antes por varias formas, e seguiremos repetindo. Nós somos, é dicir, nós profesión, somos creadoras de referentes, e de imaginarios simbólicos, e de relacións, e o visual é unha plataforma, un mecanismo de transmisión ideolóxica por excelencia, e de modelos, non? Entón tamén temos que ser conscientes, aínda que nos contradigamos, pero nese debate está, supoño, que volver a ter os pés na terra e intentar o cambio, de que temos que dar mudanzas.
E efectivamente, moitas veces nos nesa tensión por traballar, seguramente, por estarmos aí, acabamos entrando nunha carreira que non é a nosa. A nosa carreira é prepararnos como actrices. De feito, eu creo que os momentos nunca foron bons, non? Sempre hai crises. Despois dunha veu outra, e logo ven o COVID, que evidencia moito máis eivas ou carencias estruturais, a desigualdade, por suposto, porque nos fomos as primeiras, o mellor, en padecer, non haber acceso a axudas, etcétera, etcétera, non? Non quero entrar en datos concretos, non? Porque sería moito máis longo o discurso, e creo que a cuestión é que falemos e que, bueno, que nos interpelemos logo, non? Pero, alén das crises, nós sempre estamos no mellor momento. E eu decateime en casos como, por exemplo, pois no proceso do COVID, do confinamento, non? E xa vete encadrada noutras épocas de parón. E digo parón, non paro, parón, de sentir que, ostras, non hai luz por ningún sitio, nin no teatro, nin no audiovisual, que fago? Teño que buscarme outro camiño, pero, ostras, se xa pasei dos 40, estou moi tarde para cambiar de forma de vida, a miña forma de vida é esta, ao meu oficio é este. Loitei por él, pois, con máis razón que nunca teño que loitar por él. E foi neses momentos, logo dos 40, momentos de parón, heavies, no que foi cando me reconocín actriz. E é triste dicilo, pero eu ata esa fase, pois, dixía, sí, no, traballo como actriz, sí, no, son actriz, no, estudei filoloxía e tal, pero sí, traballo como actriz. Era como, de feito, a miña parella decíamo, pero recriminábamo, non, de asume. Sí, eu me sono, pero fai nos falta confianza, no fondo era iso, eu non teña confianza. E a confianza tamén se dá no ensino, tamén se dá, tamén son modelos que se ensinan. E eu reconozo que na miña xeración, pois sí, que ese modelo xa estaba instaurándose, non? De crear reforzos positivos. Empezábase. Pois chámalle X, pola miña forma de ser, pola miña personalidade, pola educación que levei de familia ou de ensino, o que sexa, non? Eu conformeime como me conformei, e sou unha persoa moi que sempre está duvidando, insegura. Iso sumado co rol de actriz é tremendo, non? Entón recoñezo que a partir dos 40 é cando dixen, sí, son actriz. Sí, que me critiquen, claro que sí, porque estou aí na palestra. E eu son a que son, e teño o corpo que teño, teño a pel roxiza que teño, maquíllame se é preciso, teño canas, teño patas de galo, teño código de barras. Son a muller, e creo que necesitamos mudar esas formas de encauzar o noso traballo para dar novos referentes tamén á xente. Porque senón, unha, que non aproveitamos nin a bagaxe de experiencia das persoas, non, das traballadoras, cando nos sentimos con máis confianza, máis seguras, nin lle damos a ese público porque traballamos, non lle damos outras realidades. Mulleres. Eu mesma recoñezo que a veces cando accedes vía plataformas dixitais a contidos que ti buscas, porque o que tes en aberto mellor non che chega, que dís, ostras, que maravilla, non? Que habano de mulleres diferente. Cando logo contrastas con ese público, non, con xente que non é da profesión, como a min, agradecen esa visión. Homes e mulleres, agradeces ese ar novo, non, de idades, de tipologías, de ideoloxías varias, de... É dicir, un mundo de cores, diferente, rico, complexo, porque somos complexas, non? Si, un mundo tamén, non, e non esas táboas rasas. E non sei se comentei, claro, co caos que teño así de falar. A min pasou, non sei se comentei o detalle de que nunha serie aquí, un personaxe protagónico iba a ser de primeiras, tiña un rol, era directora, unha directiva dunha empresa. Cando xa empezas a traballar, ostras, pero o personaxe non iba a ser directora dunha empresa? Non, en Galicia non era crible. Pero como, que? Disto hai máis de 10 anos, non? É igual. Pero, ademais,
coincidía que tanto na dirección non había, nese caso, mulleres, non? Pero o equipo de producción desa empresa era mulleres. E como decían, eran mulleres, non? E era como, e ti mismo, se ti es un exemplo de empresaria, non? E de que sí que é posible. E se non é posible, pois temos que facer con que sexe posible e crear referentes, non? O feito de ser muller non significa que poidas non ser feminista. Evidentemente, ou non, porque estamos metidos na engrenaxe non patriarcal, non? E dai que incidir antes na cuestión de, moi ben, gañamos espazo, pero temos tamén que ver cal é a visión que nos damos. Como saímos, non? Precisamente no decálogo, precisamente no que se apunta nesta dirección, dicendo que é moi importante a representatividade da muller en espazos variados e non só en espazos domésticos, que no que está o 90% as mulleres das películas e onde as sitúan, non? Nas cociñas ou nos espacios facendo labores, recollendo nenos, cousas así. Polo tanto, é necesario incluir máis mulleres e diversificar os modelos, desde logo, porque non abonda con aumentar o protagonismo das personaxes femininas, sino que é imprescindible tamén que sexan variadas, diversas e, sobre todo, plenas de matices. O seña que unha muller non é solo, se é unha ama de casa, non é solo unha ama de casa, pode ser, ademais, moitas máis cousas, porque non pode ser, é que somos, non? Moi poliédricas. Bueno, pois, Noemi, que é novísima directora, con unha das curtas que vai estar tamén na web da Diputación, Xoves de Comadres, ademais é vicepresidenta de CREA, que é a Asociación de Directores Galegos e Directoras de Homens e Mulleres na Dirección, creo. Polo tanto, seguramente ela, desde o punto de vista de estar ocupando a vicepresidencia nun sitio en donde hai un coñecemento máis amplio do sector e por si mesma nos pode dar algúns datos moi interesantes. Bueno, bons días. Tamén encantada de participar no coloquio que pareceme tan importante. Eu, pásame un pouco como a Mónica, traía así unhas cousas que quería comentar, como vendís como vicepresidenta de Asociación de Profesionais da Dirección e da Realización. Pero claro, agora escoitándovos, escoitando o informe, pensaba, claro, é que aquí querería aportar algo, e aquí outra cousa, porque eu son muller, dirixo, entón, bueno, son directora, tamén son vicepresidenta de CREA, son feminista, pero tamén son nai, este tema dos contidos agora mesmo me ten on fire, porque buscar cousas para porlle a un pequeno é super importante. Entón, claro, ábrese como un super melón, porque, claro, muller no audiovisual, pero é que muller no audiovisual é tan amplo, poderíase falar de tantas cousas. Eu agora mesmo estou dirixín esta curta, dirixín un traballo anterior que se está movendo bastante ben, pero eu durante 15 anos fun operadora de cámara e dire de foto. E son dous profesións nas que hai moi pouquiños traballos que fagamos as mulleres, e os que hai miranse ou ata aí ben pouco mirábanse con moita lupa, porque a dire de foto chegas porque pasaches xa por unha serie de traballos anteriores como axudante, foquista ou gaffer e demais, eses son traballos que son para homes porque hai que ter moita forza física. E se supón que nos non temos esa forza física, non podemos facer eses traballos. Eu chegaba a productoras que contactaran comigo por mirar traballos anteriores, pero que non me coñecían, petabas a porta, abrían xa a porta e notabas a cara, xa, de, ostras, é unha rapaciña, é moi xoven, en miúda de corpo,
en algún caso moi concreto de xente coa que logo traballei moito máis. Que, quero dicir, logo ese estereotipo ou esa barreira se rompe, pero que me preguntaron directamente, tes traballado con esta cámara porque pesa moito? Sí, teño traballado con esta cámara, esa sei que pesa moito. E probablemente eu chegaba a casa baldada, non vou dicir agora que o facía e non me custaba nada, non, me costaba horrores. Pero claro que podo, e o mellor un compañeiro meu tamén chegaba a casa baldado, non o sei, non lle pregunto, non é o primeiro que se me pasa pola cabeza cando agora dende a nosa produtora pois contratamos a alguén. Non me plantexo, esta persoa vai poder físicamente coa cama. Non, miro o seu traballo, me plantexo se quero algo nesa liña, tiro para adiante, e mesmo se en algún caso concreto pois efectivamente hai un material moi pesado, pois busco un axudante. Quero dicir, importame a mirada, non a forza física, non a cuestión de xénero, senón que esa persoa me estea dando unha mirada concreta, sexa home ou sexa muller. É algo para o que sí que me axudou moitísimo Cinema e Muller. Como ben di Beli, pensaba en profesionais e igual non tiña tantas referencias á hora de escoller. A partir de este proxecto, que foi no 2016, lembrábamos antes, agora son moito máis consciente da cantidade de compañeiras que temos, da multitude do abano de profesións que realizan, e procuro dende a miña posición dar referentes femeninos. Cando alguén me chama e me pregunta por alguén para editar, pois procuro pensar en compañeiras, ou alguén para a cámara, procuro pensar en compañeiras, pois porque si considero que eu o tiven máis difícil, o teño ainda agora máis difícil, pareceme super importante. Agora que estou dirixindo, igual o fago porque me autoproduzo, non porque o teña máis fácil, porque teño mellor outra idade, agarro o toro polos cornos e digo, quero levar adiante este proxecto. Bueno, pois teño que autoproducilo, teño que buscar eu as axudas, teño que buscar eu a forma de levalo adiante, e o fago. Non porque sinta que neste tempo se mellorou a situación para contar historias dende o noso punto de vista. Neste caso podo autoproducilas porque son historias pequenas, son ficcións de baixo orzamento ou son documentais, un pouco o que comentabas ti antes, non? Pero agora ás veces en algún coloquio me din que guai que fago historias moi sociais, moi intimistas. O mellor apetéceme facer unha historia de acción. Non sei se é o caso, pero é verdade que xa non mo plantexo, porque como persoa que se autoproduce, teño que facer cousas que, bueno, teño que ser consciente do que podo levar adiante. Isto é injusto. Nos poñemos as barreiras porque, bueno, porque ás veces temos conciencia de que é complicado levar adiante outros proxectos e que te poden levar anos, e comemos. Se un traballo te leva, eu que sei, 5 anos, poñelo nunha pantalla, pois ás veces prefires levar a cabo un proxecto máis pequeniño para poder seguir facendo outros e avanzando.
Bueno, eu quixera que agora, a partir de agora, xa isto fose máis un coloquio e que cada unha de vos interveña cando lle pareza ben, porque cando falabas, Beliti, de que efectivamente que non aparecen as mulleres, esa é unha das cousas da razón de ser de CIMA, non? Porque nos pasaba que sempre estábamos as mesmas nos mesmos sitios e cando nos convocaban a algo éramos as mesmas e decía, pero que pasa? Que non hai máis mulleres e é que as mulleres eu creo que polo xeral facemos un traballo moito máis calado. O seña, cando Mónica decías que non é crible en Galicia que unha muller sexa empresaria, cando Galicia é un dos sitios dos, de verdade, xeográficos, onde hai empresarias de moitísimo nivel, pero que probablemente non, o que a diferencia, eu penso, reflexiono moitas veces entre homes e mulleres, é que as mulleres non temos a necesidade de saílo a contar. O seña, nos traballamos máis e non estamos tan preocupados porque se saiba, cousa que quizáis en xeral os homes necesitan máis estar están máis afeitos a traballar na competitividade, máis competitivo, e entón ao mellor por eso necesitan tamén, non, estar, e ao mellor tiñamos que aprender eso tamén nos. Eu creo que é unha cuestión de educación, que sempre se nos educou para estar nun segundo plano. Ah, claro. Ela dicía, ai, eu cando tive uns 40 anos, dixen, pois son actriz, que falen mal de min. Sí, sí, por que? Sí, porque se estás en primeiro plano, van falar. Sí. Pa ben e pa mal. Entón, sempre, non? Aí, sí. Que non se te vea moito. Bueno, ao final é o produto da educación. Eu mismamente lembro, non? Cando empezábamos a distribuir, a producir, a movernos internacionalmente, que a min dábame certa vergoña, a lo mellor ter visibilidade ou chegar, incluso, acórdome... O famoso síndrome do impostor, da impostora. Sí, un pouco, non tiña nome, ¿no? Tampouco. Bueno, non podía ser, non tiña nin nome, era sí, como... Eu lo sinto, De ir con mai, de cando presentábamos alguna peli, a lo mellor quedaba... Saía a presentación, pero non o debate, non... Ajá. Ao final decías, ei, teño que estar. Porque aí hai o meu chollo, e moita xente te dicía, oye, é que aí hai chollo teu, fala aí, sal aí. Sí. E o que ao final dís, pois é iso, de cómetelos, sal aí, pon a cara, e cambia as cousas, non? Porque senón, se seguimos aí, bueno, que fale o director, que fale... Sí. Oye, non, nos pasanos, como sí. Productoras, pasanos, antes falábamos, non? De que moitas veces... Aquí la señora productora acaba de arriscar o seu traballo, acaba de arriscar os seus cartos, acaba de arriscar moitos anos, moitas horas, e non ten nada que dicir dun proxecto. Xa. Raro. Apostas por un proxecto, por algo. E ao igual que un director toma unha serie de decisións, ti tamén tomas e acompañas e coñeces moi ben o proxecto. Coñeces e sabes o porqué se fan as cousas, os motivos. Entón, as veces tamén temos nos mesmas que reivindicarnos, pois xa como... algo que alguén que pensou tamén, sí, na, ¿no?, liña tamén do que decía Noemi, que moitas veces a voz das mulleres tampouco é tan respetada como dos homes. A min moitas compañeiras directoras me chegan a decir que estando no plató da rodaxe e a mellor dar unha orde e ser cuestionada da directora. A un director xamais se lle cuestiona calquera orde, aínda que todos pensen que é unha barbaridade. E de repente se unha directora dá unha orde, ao mellor, quen ten que executala queda mirando ao mellor para o primeiro de dirección, que é un home, e entón o mira como para que de verdad hai que facer isto, non? Entón, claro, non sentir esa autoridade tamén é moi duro, e tamén temos, por eso, quizáis as mulleres que nese aspecto, bueno, pasa o que pasa, que, por exemplo, Isabel Coixet é unha das directoras que ten moi mala fama, porque di mala fama desde o punto de vista profesional, porque di que é moi autoritaria no traballo. A mellor tivo que facer así, entón, claro, pero se unha muller é autoritaria, tamén se nos critica. Entón, a un home non se lle critica, porque é o que se espera dele, unha muller. Entón, todas estas pequenas micromachismos que temos que superar todas, homes e mulleres tamén, non? Me parece importante. E eu recordo que nos inicios de CIMA empezamos a dar, cando estábamos tan cansas de chamar a premios porque non aparecían mulleres como nominadas a festivais onde non aparecían ninguna película, nos xurados que non había mulleres, a
resposta sempre era es que non hai, non? Entón, nós, por exemplo, dixemos, hai que crear unha base de datos e preguntádenos porque vos mandamos un listado de mulleres. E hai unha anécdota que eu conto que en estes premios que titulamos Es que non hai, un dos premios yo dimos ao programa Días de Cine de Televisión Española, cando era un dos programas que máis nos gustaba, porque era realmente dos poucos que falaban de cine e tal, pero en concreto yo dimos a un que fixeron no ano 2010, fíxate onde vai, e en o que analizaban a primeira década de cine en España, de cine español do século XXI, non? E entón fixeron un programa de unha hora en donde resaltaron todas as películas que tiveran maior trascendencia a todos os niveis. E non había ninguna sola película dirixida por unha muller, ninguna sola. E hai que pensar que nesa década eu creo que calquera historiador que se precie de historiador de cine ten que decir que o século XXI é o ano onde saltaron no cine español as mulleres directoras, porque no século XX as únicas directoras de cine que había eran Pilar Miró, Josefina Molina e Cecilia Bartolomé. Só había tres directoras de cine en España que puideron facer cine e televisión. E no, chegou o século XX e de repente saltaron 40 directoras, pois, por exemplo, por suposto, da que falamos Isabel Coixet, pero Icíar Bollaín, que ademais, coa película Te doy mis ojos, foi unha película que arrasou en taquilla tamén. E, polo tanto, non era, o seña, tiña que estar, e cando veu recoller o editor dese programa, el recoñecía, decía, claro que merezo, e é que non o podo entender, el mesmo decía, é que non podo entender, porque si efectivamente, isto é o que habería que salientar, a chegada, de repente, de tantas mulleres cineastas, donde non había, donde era un ermo. Claro, serían os que fixeron a entrada a Wikipedia. Claro. E isto pasa, e era un rapaz novo, ollo, era un rapaz novo, e ele entonaba a mea culpa e decía que se sentía, vamos, absolutamente, bueno, pois pedía disculpas a todas as mulleres e decía, non ten sentido, non ten sentido que pase isto. E é porque é a invisibilización, non só das actrices, Mónica, claro, de todas. Claro, porque é que realmente, se non poñemos o foco nese tema, tal e como levamos ao noso día a día, ao aleccionamento, enténdaseme, de comunicación, do que consumimos, de música, de información, de educación, do que sexa, non está posto o foco aí. Entón, claro, decatámonos desa circunstancia cando por Hs ou por Bs falamos da cuestión e do tema. Ou porque che toca moi cerca, porque notas que houve unha invisibilización ou que subiu algo moi concreto, non? Pero claro, é seguro que ese mozo creo perfectamente que estaría avergoñado. Totalmente. Seguro. Porque ya pásanos a nós, non? Ou se a medio se faga un repaso, en algún momento pasoume que eu mesma obviara o traballo de alguna compañeira, seguramente, non? Porque claro, estamos nun engranaxe, nun rodar que tens que ser, claro, temos que aplicar a consciencia, non? Temos que ser activas. De aí que sí. Unha vez máis, é maravilloso que se poñan en andamento iniciativas como esta, non? E a Escola de Igualdade de María Viñals, non? Maravilloso, ademais o nome e o personaxe, non, desa señora tan fantástica, non? Que era para un filme. Noemi, e na vosa asociación de CREA ahora mismo hai moitísimas mulleres, non? Sí, seguimos sendo menos que homes. Pero aínda así é unha representación un pouco iso, pois da realidade de da dirección e da realización en Galicia, seguimos sendo menos que homes, pero sí, sí que hai mulleres e, bueno, tratamos dentro das nosas posibilidades de fomentar un, bueno, pois sí, un traballo de igualdade, bueno, de positivizar traballos feitos por compañeiras. Uh-huh. Neste momento, bueno, acabamos de facer unha escolla de traballos para un proxecto que se chama Conecta Plus, no que xuntamos profesionais da producción con profesionais da dirección con proxectos para que teñan unhas reunións e presentar eses proxectos. E, bueno, eu estive facendo unha conta de proxectos de, bueno, de 61 proxectos que se presentaron, só 20 eran de mulleres.
Un tercio. Claro. Entón, ás veces sí que é verdade que chegan bueno, ao resultado final, sí que é verdade que é de menos traballos de mulleres, pero porque é certo que nos todavía non hai ese paso. E non credes tamén que somos moito máis perfeccionistas, que hasta que un traballo non o temos moi, non atrevemos a mostrarlo? O mellor ten que ver co que comentaba da seguridade, non? O de sentirnos, sí, de que, apuntuadas, non? Sí. Ou con dereito para... Entón, non, porque se vende moito como que somos moi perfeccionistas. Bueno, que non, igual que a cuestión da competitividade, que é certo, eu creo que sí, que eses elementos están aí, non? Pero se cadra moito é iso, non? Esa falta de exercicio de afortalamento, non? De empoderamento. Xa. Non é máis, eu por min non son nada perfeccionista e a maior parte das mulleres que me rodean somos puñeteros desastres así andantes, non? Por lo tanto, eu creo que tamén hai que empezar a dicilo de, oi, aquí a perfección non existe, e o erro do que falouse antes, así un pouco por soslayo, é moi moi importante, non? Porque quizás sí que se nos eduquen en facer as cousas ben como a todo o mundo, non? Pero que nos podemos equivocar, que podemos errar, que podemos caer, que vas a ter que seguir, e punto. Pero sí que eu creo que, a ver, aí irá habendo pequenos cambios co tempo, aos poucos. Non, nese sentido eu non quería... Creo que hai cambios, así, que antes falaba de brechas, e camiños novos, xente que se implica... Por exemplo, quería mencionar o caso de Sonia Méndez e Nati Juncal, que acaban de montar Cósmica Producións, fixeron Antes de Perder, que, bueno, creo que non sei se afirman como producción delas, pero é delas. Sí. Agora, o documental de Luz Fandiño, eu sei que elas teñen xa unha consciencia tan grande, porque, ademais, Sonia ten autoproducido, ten unhas ganas de facer unha longametraxe, ten ganas de dirixir. Está a gustar o da maioría, o que dixía antes Noemí, o do feito de autoproducirse, empezar unha sola, que non atopas unha productora que te apoie, pasou ya casi todas as mulleres directoras en Galicia, excepción de Sandra Montes, que a produciu outra muller. Ajá. Que casualidade, non? Que era Fernanda del Nido. Ajá. En ese sentido, Sonia e Nati teñen as cousas moi claras. O seu proxecto ten unha visión puramente feminista. Elas van a producir a mulleres polo momento. Ole elas, non? Nos seus plans, e creo que hai que empezar a polas en valor, non? A idea de eu como produtora, pois si sí, vou producindo algunhas compañeiras e demais, pero oxa ir con esa idea de base, non? Porque senón é imposible. Tamén tomar esa consciencia, e como unha consciencia do que ela dicía, de que o cinema no fondo é militante, as formas que ti colles de producción falan tamén da pura militancia, non? Os modelos de representación, que muller representas, cal é o teu discurso, pero tamén a forma. Ajá. Se eu produzo con 3 millóns, asumo un modelo capitalista probablemente, unha dinámica capitalista. Se fa unha película como Nación, evidentemente estou cuestionando o propio modelo de producción. Ese encima, se xa collo e digo, non, aquí producense a mulleres, pois evidentemente hai unha militancia que hai que eu creo que ten que ser moi aplaudida e ben recibida. Ole elas, non? Uh-huh. Sí, é algo que tamén a min me ocurre, ti estás no ensino e probablemente sexas teñas moitísima máis estás máis acreditada para falar disto, pero a mí me pasa, eu paso polo ensino cada ano para dar algún seminario, alguna, e pasa sempre, o primeiro que pregunto sempre ao chegar ás aulas maioritariamente femininas, non? Pregunto cantas do alumnado, cantos queren ser directores, non? Ou directoras. E normalmente o 100% dos homes levantan a man e moi poucas mulleres, non? A elas lles pregunto, vos non queredes ser? E me din sí. E digo, por que non levantades a man? E din, porque sabemos que é moi difícil. Entón, isto é xa, efectivamente, autocensurarse. É que non te estou preguntando se vas chegar a ser. Estou preguntando quen queres ser. O seña, que xa desde ese inicio, e é que eso que ti dis, Beli, que eu digo, non vos dea, o seña, cando a veces nos acusa, como comentaba Cristina Andreu, non?
que nos, se nos acusa de que, claro, con esta loita pola igualdade que poden chegar a facerse, a producirse relatos ou películas de mulleres de peor calidade, pois digo, bueno, é que coa cantidade de merda que le vamos papado firmadas por homens, supoño que alguna porquería firmada por un muller, claro que vamos ver, pero é que para chegar a facer cousas boas, moitas veces hai que empezar facendo cousas non tan boas. Non pasa nada, tampouco hai que ter medo á crítica, non? Que as mulleres estamos aí, temos unha eiva, que sí, que efectivamente. E eu, por eso, me encanta a xente máis nova que ven un pouco sin ese lastre que temos as de que non teñen medo á crítica, que se lanzan a facer cousas. De feito, precisamente que como Televisión Española, decíamos antes que o 20% das películas son dirixidas por mulleres e preguntamos por que só 20, non? E di que non presentan máis proxectos. Entón, nos desde CIMA creamos o CIMA Impulsa este ano para que se presentaran proxectos de mulleres e tratar de axudalos a medrar, a desenvolvelos para que poidan ser presentados con potentes a unha productora. E se presentaron máis de 400 proxectos de mulleres, máis de 400. O cal quere decir que hai moitísimas mulleres, bueno, e unhos proxectos, o sea, non tiñamos capacidade para atender máis de 10, ao final atendimos 12, pero realmente para leválos, para conducirlos con asesoría, todos estamos, pero eu que estaba seleccionando os de ficción e que había 40 proxectazos, 40, que te poderían estar, vamos, de unha calidade a todos os niveis fantásticos. E claro que hai, e por que non chegan? Bueno, pois tamén hai que atreverse a mandar eses proxectos ás productoras, non? Eu creo que agora, precisamente con estas medidas que se están tomando, pois eu creo que por eso, por primeira vez, os produtores dixeron, pois a mellor se poñemos a unha muller temos máis posibilidades. Entón, o fixeron por probar, pero que funciona, non? E é que é a única maneira de acadar tamén experiencia, non? Facendo. É moi difícil o cine, así como calquera outra arte, calquera outra actividade artística, pois un pode experimentar máis na casa, pero co cine é moi complicado experimentar se non hai apoios, sí, non? A verdade, porque aínda que se faga un cine efectivamente de un modelo non pero hai necesarios recursos, é imprescindible. Sí, chegar a uns mínimos de producción sí que é básico, que pasa que agora no, nestes momentos non está a mensaxe xa de que te podes autoproducir dende a casa, e sí que hai cousas interesantes, non? Eu agora estaba pensando cando falabas do programa que hubo en Curto Circuito este ano adicado ás mulleres novas. Algo que xa estamos aquí falando, unhas mulleres dunha xeración que dices, ei, cuidado, que atrás veñen. E veñen pisando moi forte, moi ben. Claro. Non? Da xeración. Ademais, moitas pasaron pola Facultade de Ciencias Sociais en Pontevedra. Anxos Fazán, Siria Silvosa, Silvia Fuentes, Arancha Brandón... había ali un programa de la SO. E dice, estaba pensando, ¿quiénes eran os compañeros de las? Sí que hai algún facendo, pero que estas acabaron a carreira e tiñan claro, queremos dirixir, queremos facer os nosos proxectos, puxéronse a eso. Están sacando, non? Era unha sesión que realmente reivindicaba, eu creo que era moi acertada, porque a xeración seguinte, aí hai un cambio grande. Sí, claro. Eu creo que sí. E sobre todo as estas non veñen cos medos de erran, pois fan outra peli e veña a seguinte, non? Web series, tal, non sei cuánto. E dis maravilla, seguida así. Unha gran diferenza. É unha atitude, Cristina Andreu antes decía tamén unha cousa moi importante, eu creo, non? Claro, que é a igualdade de oportunidades, evidentemente, pero fundamental tamén é a igualdade de condicións, porque podo ter as oportunidades, pero se non teñas condicións, non podo coller as oportunidades, non? E que este cambio tamén realmente que se está dando nestas novas compañeiras, non? Con este pulo tamén é iso, as súas condicións, as que están traballando tamén elas, e as do ensino, etcétera, non? Ao mundo de relacións, están mudando tamén as condicións de base, non? Para ter unha nova mirada, non? Unha nova forma de... Se sí. Poñer o foco, non? Mira, me están indicando que temos preguntas no chat, parece ser, non? E que poderían, creo que Noemi, ti podes ler as preguntas que temos no chat do público porque... que nos está
que nos está vendo, escoitando. A ver si podemos contestar alguna. Bueno, eu ademais de a Carmela Silva, presidenta da Deputación, quero agradecer, por suposto, a realización deste fora de plano ás mulleres do audiovisual, a Vitoria Alonso, que está aquí, que é a deputada de Cultura e Igualdade, e a Paula Cabaleiro, que é a directora de Cultura, que a verdade é que son tamén, forman unha equipa fantástica que está de verdade loitando pola muller e por visibilizar, ¿no?, que é tan importante, e quería agradecervolo, ¿no?, realmente. É moi importante tamén, eu decía, encontrar nas institucións a homes e mulleres que nos apoien e que entendan que este traballo de visibilizar, ademais, é enriquecedor para todos, para a sociedade no seu conxunto. Non hai? Non temos? De momento, vale. Pois moi ben, non hai. Bueno, pois non sei se queredes engadir alguna, non sei se con respecto aquí ao panorama audiovisual galego, no que a Televisión de Galicia eu creo que tería moito que aportar, e que non sei se queredes falar sobre... É outro melón. Bueno, coido que debería ser, claro, referente neste tema. Coido que bueno, dende a súa producción propia poderían traballar un pouco máis o tema da igualdade, tanto en postos de dirección como bueno, nas súas series, nos seus traballos, un pouco o que falaba Mónica antes, non? Faltan referentes femininos nas series da Televisión de Galicia. Vamos, faltan. faltan moitísimo. Bueno. É unha das canles, hai que dicir, unha das canles autonómicas que máis recursos inviste en ficción, en facer series. Por tanto, dá traballo, que iso é importante, a un amplo grupo de profesionais do audiovisual, pero en canto a contidos, creemos que non... Ou non queredes falar sobre iso? Eu creo que non é moi... A nivel de contidos non é moi rico, non é moi aberto, non é diverso. Non? Claro. Aí tamén está a gran parte da riqueza e diversidade, non? As olladas diferentes. E xa non nos metemos nos contidos para pequenos e pequenas. Non? Que iso tamén é fundamental para mudar esa ollada. Uh-huh. Que houve, sabémolo, non? Houve exemplos fabulosos, pero que non se seguiron pulando por eles. Aparte sabemos como... Estaba Xabarín, que había... Exemplo, sí. Non? Uh-huh. Sabemos a resposta e o resultado, e aparte todos os componentes que houve, non? Todos os vimbios que se meteron nese gran cesto. Uh-huh. ¿No? Música, artistas, plásticos, foi unha experiencia fabulosa, e que aí está, non? Está na memoria daqueles nenos e nenas que son hoxe homes e mulleres, non? Uh-huh. E a outro nivel de ficción, eu creo que nos falta abrir na diversidade, non? Xa non digo outros termos, diversidade, e que o humor mesmo tamén hai moi diverso, a forma de facer o humor mesmo, non? Diversidade, por ser así sintética. Sí, totalmente, ¿no? Eu, claro, eu a miña relación ca tele é como pa que me compren as producións, que as apoyen, evidentemente. Aí está. Xa non é tanto, non é de reclamar, non é que é importante que apoyen as películas
feitas por mulleres, pero se hai incluso os discursos non hexemónicos. A min agora, eu sempre, se hable o tema, pois hai que reclamarlo, hai que reclamar unha televisión comprometida con todos, con todas, con os discursos... para mostrar a cinematografía, claro. A enorme, ademais, unha cinematografía que a verdade é que hai que decir, de Beli sabe estar en mercados internacionais, festivais internacionais, a verdade é que o foco nestes momentos do audiovisual, do cine en España, está posto en Galicia, non? Exacto. Eu sempre, e agora tamén eu teño outra pelea personal, agora a Televisión de Galicia é xa a seguinte, porque a Televisión de Galicia vai entrando os poucos, moi os poucos, e Televisión Española, non? Que tamén se nos queren dentro, xa falando como mulleres, falando como creadoras nunha periferia xeográfica, que tamén nos compren. Totalmente. Porque eu sinto, pero sempre estamos a falar en Televisión de Galicia e Televisión Española, sinto yo moito, pero nunca escoito un acento galego, nunca escoito un acento andaluz, sempre un español neutro, son películas que sempre acontecen en Madrid, e sempre... Pues, esa é a miña última batalla. Ajá. Que non sei, como sempre penso no factor da educación como cambio, como tú turra, repite, fártate de escuitarte a ti mesma, porque é importante repetir que ao final, pois, eventos como estes, calquer tipo outro de evento público, estar solicitando, non, reclamando que noso, reclamando os nosos dereitos, non? En este caso, creo que sempre ponemos, como dende Galicia, o apoio da televisión autonómica, pero pareceme tamén vital o apoio dunha televisión estatal, que nos esquecemos, non? Eu sempre me lembro de Sonia, porque Sonia ás veces é magnífica, Sonia Méndez, non? Lembrome cando falaba... Cando presentábamos ás veces Cinema e Muller, que la decía, imaginades se facemos isto con mínimos, que o que podemos facer con máximo, non? E dices, tal cual, Sonia, tes razón. Pois sí, só vayamos aos máximos, non aos mínimos. Sí, sí, é certo. Sí. Eso, as mulleres estamos moi habituadas a traballar precisamente en situacións dunha precariedade absoluta e sacamos cousas adiante. Sí, eso tamén o decimos todas. Que faríamos se tivésemos de verdade orzamento? Pero bueno, teremos que seguir traballando pero ahora polo menos nos sentimos un pouco máis acompañadas por institucións que si nos escoitan. Non sei se no emití desde Crea que eres... engadir algo de... Eu sei que desde CREA algunha vez incluso a Televisión de Galicia se lle propuxo crear un espacio para o cine, porque hai moita ficción de serie, seriada, pero moi pouca cinematografía, non? E realmente, pois moitas veces as series pois non pasan de Pedrafita, mentras que o cine si está traspasando todas as fronteiras, e xusto onde non o vemos, a mellor é na nosa... a xente de Galicia non pode ver o cine que se fai en Galicia na súa canle pública, non? Claro, eu coido que a resposta que se obtén normalmente nestas situacións, nestas propostas, case sempre é pois por unha cuestión de público, non? É que logo non se ven. Pero bueno, penso que non é unha realidade, ou se o é por unha falta de referencias, de traballos anteriores, de estar acostumados a outro tipo de humor, de ficcións, de traballos, porque, bueno, a xente que se cansa de loitar e decide tirar por outro lado e ir por plataformas, ou sí está obtendo moi bons resultados. E hai producións galegas mirándose por todo o mundo, non? Producións que aquí non obteron pois un respaldo, o cal, bueno, pois mostra que si hai unha resposta do público, simplemente, bueno, o público ten que ter variedade a hora de escoller, e igual pois a primeira cousa que lle pos non a mira porque ese día non tiña o día, pero igual a segunda ou a terceira sí, pero se non chegamos nunca a segunda porque a primeira non se mirou, vamos a estar repetindo modelos constantemente, non? Modelos que bueno, pois iso, que estereotipan, que non aportan. Na parte de traballos para adultos, pois, bueno, igual non sei, é importante, non? Pero especialmente nos contidos infantís
coido que unha televisión pública ten que ser un servicio público. Os contidos infantis pois deberían abordarse dende, bueno, dende unha perspectiva pois iso de xénero, de diversidade, de modernidade que non está existindo agora mesmo. Hai cousas, hai opcións, hai traballos super importantes e super potentes que se están espallando por todo o mundo, pero, como digo, dende plataformas. Non están obtendo un respaldo nin de Televisión de Galicia, nin como di Beli de Televisión Española. É unha pena, pero por sorte tamén é verdade que esta democratización que hai agora de contidos, de traballo e tal, pois te permiten buscar as cousas en outros caldeiros. Uh-huh. Bueno, pois a verdade que hai alguna pregunta? Sí, ah, sí. Vaya. Comenta unha compañeira, non pensades que un dos problemas é que dende as institucións non se está a facer todo o que se ten que facer para poñer fin á situación de desigualdade, como por exemplo poñer cotas, e por outra banda, dende as propias asociacións profesionais do sector, non credes que hai que facer algo máis que queixarse, exixirlles que muden as normativas, fórmulas, pregos de condicións, etc.? Vou respostar á segunda parte, que é a das asociacións. En realidade, as asociacións non poden facer moito máis que ter esas exixencias, que ter esas... Eu, dende CREA, a nosa posición é de exixir sempre, exixir melloras, educar, que son como as dúas patas que nos parecen como máis importantes. Facer cursos, facer exercicios como este Conecta Plus ou o Conecta, no que tratas de pôr en contacto proxectos con productoras e demais, e logo exixir que dende as institucións haxa axudas con cotas e demais, porque existen, hai un pouco este estigma, non, de que o cine, o audiovisual, precisa, vive de axudas. Bueno, case todas as industrias viven de axudas. Co cal, claro, temos que exixir que esas axudas cheguen o audiovisual dunha forma xusta, equitativa e igualitaria. E coido que as institucións en Galicia un pouco que estamos a facer e o que temos que facer. Activismo. Bueno, eu creo que esa pregunta non é moi xusta, francamente, porque precisamente estamos aquí gracias a unha institución que se está facendo eco das nosas demandas, que non son queixas, e desde logo, tanto desde CREA como desde CIMA, precisamente fixemos algo máis. Primeiro, hai que pensar que as asociacións non son entes que poidan moverse dunha maneira como queiran. As asociacións están formadas por homes e mulleres que do noso tempo libre adicamos un espazo moi considerable para poder traballar, para que esas asociacións teñan sentido, non? E precisamente porque encima que levamos 15 anos estamos sacando estes informes con moitísimo esforzo, porque os cartos, o seña, é gracias ao traballo gratuito que adicamos todas as mulleres que estamos encima que podemos obter estes informes, porque sabíamos que non abondaba con decir hai que, non, hai que precisamente demostrar que temos razón. Para demostrarlo hai que facer estes estudios que costan cartos, e os facemos, traballamos moitísimo, aquí están os estudios, e precisamente a partir de aí os entregamos ás administracións, que son os que teñen nas súas mans o poder cambiar, que para iso os elegimos democráticamente, e é o que están a facer, por iso se están facendo, e por iso decimos que aquelas autonomías e aqueles o Ministerio de Cultura que xa empezou a tomar desde hai anos, están traballando coas cotas que lles pedimos, que son menos do que nos gustaría, pois probablemente, pero polo menos o están a facer, e que agora este ano mudou
o Ministerio de Cultura mudou as axudas, e precisamente porque vimos que ao longo destes anos, tras analizalos, non funcionan, non están funcionando as cotas, e entón vamos máis alá, e é os orzamentos, traballar nos orzamentos, e aí onde vemos que sí van a funcionar. Entón, creo que, pero de todas maneiras, as asociacións están abertas sempre a que entre xente como a ti, que poidas vir a axudar e botar unha man. Creo que eso sería moi bo. Sí, iso é fantástico, porque as asociacións facémolas, nós. Non? Sí, delegamos unha directiva, pero realmente o importante é que nos esteamos asociadas, indicadas, e traballar e facer piña, non? Porque é no conxunto onde se ven resultados, non? A atomización e o aillamento como que vivimos, aínda que teñamos moitas redes, pois non é o mesmo que o contacto humano e a partilla, non? A discriminación positiva é necesaria, segue sendo necesaria. Xo, un exemplo moi bo puxo antes Cristina Andreu, non? O Parlamento Español ou calquera parlamento ten unhas cotas de mulleres hoxendía grazas a que houbo tamén un traballo e unha visión cara a iso, cara a impulsalo, porque senón é máis cómodo quedarse sen dar a batalla. Non? Entón temos que decir, vamos dando pasos pouco a pouco, e evidentemente a discriminación positiva hai que seguirla contemplando, ampliando, en tal caso readecuala, non? Segundo, como te dicías, non? Segunda necesidade de construcción. Precisamente, para nós unha que nos mostrou o camiño foi Suecia. Suecia é o primeiro país que a ministra de Cultura tivo varios para decir, non, isto non muda se non mudamos os cartos. Os cartos teñen que ser o 50% e xa está. Non basta co do talento, non? Que sempre hai que empuxalo e así. E de repente, bueno, foi tremendamente criticada porque decían que, claro, unha vez máis, que entón as películas que iban a, non estaban medidas por talento e que entón o cinema sueco iba a ser sufrir, porque de repente apareceron en Estrella un montón de proxectos de mulleres que non existían. Cal foi o resultado? Pois que de repente todos eses proxectos, ou moitísimo, unha gran cantidade, empezaron a ser seleccionados en festivais donde antes nunca estivera o cinema sueco. Polo tanto, desmontou eses medos, non? A que iba a influir dunha maneira negativa ou facer esta división solamente dos orzamentos. Que é o que pasou? Que no momento en que xa se chegaron o 50% de proxectos xa eran de mulleres, desapareceu esa discriminación positiva e automáticamente desapareceron os proxectos de mulleres. O que tamén nos ven a decir que estas cuotas que se están dando, aínda que cheguen, porque nos temos os resultados ahora mismo por xénero das axudas que se acaban de conceder o Ministerio de Cultura, non, o ICA, e hai moitísimas máis mulleres tamén, por exemplo, en curtas, xa é o 50%, e nos plantexamos. Quere decir que xa entón non se teñen que desaparecer as medidas? Non, hai que mantelas porque sabemos que son moi vulnerables estes resultados e que reverten en canto desaparecen as medidas, que hai que mantelos durante unhos anos. Sí, non, é básico, non? Para cando falábamos de diversidade dos discursos, diversidade das olladas, é básico a intervención política, non? As políticas activas dirixidas, tendo claro o obxectivo, son básicas, e para min é importantísimo, non? Aí poden entrar discriminacións positivas e teñen que entrar. Se queremos discursos, e que senón o que se propone esa pregunta é un pouco deixar facer, non? Un sistema neoliberal totalmente, de ti deixa faer que acabarás saindo, non acabas saindo, porque entón as que xa son minoría acaban afundindo, ese é o problema, e antes falábamos que non nos estendimos, non? Pero tamén es neses discursos das representacións das minorías. As minorías son as mulleres, pero as minorías tamén son moitas outras realidades, non? Porque ao final tamén pois hai que saber ese papel que ocupamos de muller blanca clase media. E hai outras mulleres, inmigrantes, negras, lesbianas, non sei que. Esas aparecen representadas? Non. Entón, tamén habería que... Non, eu creo que é o paso seguinte. Claro, claro. Que é o seguinte paso, porque xa é... Bueno, seguimos alcanzando isto, marquémonos outro. Non, ao final, tamén crear algo un poquinho máis xusto, non?
Bueno, un pouco con isto que contaba desde Suecia, respostades a seguinte pregunta que pregunta que situación existe en outros países, ¿no? Se hai mellores axudas ou unha mellor proporción en algún caso. Non, a verdade é que a nosa experiencia, nos que estamos, incluso agora mesmo, estamos organizándonos con asociacións de mulleres de Latinoamérica, pero tamén fixemos algún encontro con mulleres europeas, a situación é máis ou menos semellante en casi todos os países. Teñen algunhas, en algúns países manteñen algunhas medidas de igualdade, noutros non, se nota moito donde non as hai, e como modelo máis representativo está este de Suecia, que Anna Senner foi unha muller moi valente que chegou a esta conclusión e que eu lembro precisamente cando fixéramos aquí en Compostela, en Galicia, o segundo encontro de CIMA, que era con mulleres do audiovisual europeo, precisamente foi donde para min foi clarividente, porque falaban desde, había inglesas, suecas, o sea, de todo, alemanas, de todos os países, ¿no? E justamente eu creo que era de Bulgaria, en Bulgaria, unha muller cineasta búlgara nos decía que non entendía, que non entendía que era o que pasaba nos nosos países, porque en Bulgaria non había ningún problema, que a mellor cineasta de Bulgaria, a que máis cartas conseguiera, unha muller. Claro, o cinema búlgaro neses momentos era insignificante. As axudas que había eran menores que para todo o país que as que se poderían dar en Galicia, co cal aos homens non lles interesaba, non vían aí maneira de medrar, oseña, eu de sempre, cando hai migas, pois bueno, entre as mulleres sabemos traballar con economía de guerra, non? Pero cando é unha industria forte, cando, por qué? Pois porque é cando intervén ao poder económico. O seña, cando hai que ir para facer unha película de alto orzamento, tes que xogar cos bancos, e aí é onde toda a economía está en mans dos homens, absolutamente. E cando e eso é outro dos sitios que ten que mudar. O seña, a mí me encanta que a señora Ana Botín se declare feminista, porque realmente ten moito poder esa señora. E o gallao fose, de verdade, que non fose unha pose. Eu quixera que o fose, porque de verdade que é imprescindible que cando as mulleres temos que acudir aos bancos a solicitar descontos de do que seña, que nos atendan exactamente igual que un home, porque eu aí sí que podería tamén dar para outro debate, non? Como somos tratadas as mulleres no poder, ante o poder económico? E somos tratadas de diferente maneira? É así, é como si non dísemos tantas garantías solo polo feito de ser muller. E só cando tes, pois como a min, unha ristra de anos e de proxectos realizados, entón é cando, sí, non ten ningún problema e te abren as portas. Pero a entrada para as mulleres novas que comenzan é moitísimo máis difícil. O punto de partida é moito máis difícil que para un home. Non? Entón, bueno... A mí isto gustame moito. Perdona, solo sí. Para rematar, perdona, sí. Solo porque o paradigma é Estados Unidos, claro, aí é onde efectivamente que é onde me fai moita gracia, porque cando din que en Estados Unidos efectivamente non hai axudas, e cando nos din que cando nos chaman subvencionados, ¿no? Que en lugar de decir, bueno, en fin, xa é outra historia, ¿no? De que todas as industrias teñen que apoyar, para eso son os impostos que se recollen no país, e por suposto a industria cultural ten que ser apoyada na mesma medida que a da pesca e que a da agricultura, que calquera outra, ¿no? Pero din que en Estados Unidos non existen axudas, non, claro, porque van directamente dos impostos, xa non teñen que nin Paramount, ni Warner, ni ninguna destas majors americanas se ocurre, porque van directamente para eles, e aí donde se ve o poderío inmenso que teñen e donde se ve reflectido perfectamente que non hai ninguna película, sin a pensar que hasta hai pouquísimos anos non houve ninguna muller que gañara un Oscar a mellor película, e que só gañou unha, Catherine Bigelow, ao longo de todos estes anos, pois que levan casi 100 anos dando premios Oscar, é tremendo, non? E é porque son quens chegan aos Oscar, a superproduccións, e as superproduccións todas están firmadas por homens. Entón, bueno, pois é
o que están agora reivindicando empezar a ver unha pequena producción independente, pero que ten moi complicado para sair adiante, claro, co poder que teñen as majors en Estados Unidos, e empezan a aparecer agora pois a primeira compositora que gaña un Oscar, en fin, en outras especialidades empezan a aparecer mulleres que van gañando este premio porque se lle dan a oportunidade de dirixir a banda sonora de unha gran película, non? Bueno, iba a preguntar a Nada, comentaba que hai unha compañeira que está, bueno, que di que profe de economía en secundaria e que lle gustaría obter recursos para poder traballar na aula. Está guai porque xa hai outras compañeiras que lle están aportando bueno, propostas, non? Aparte das que lle aportan aí, bueno, podo engadir pois que na propia páxina de Cineme Muller ten, bueno, iso un, había un mapeo que estaba moi guai de mulleres na provincia ¿está? De Pontevedra. Dicen que está. Sí, el otro día yo no lo encontré. Pois, vale, pois entrade. É unha páxina bastante interesante, non? Que no que podedes obter recursos. Dende CREA tamén temos bueno, traballos de compañeiras e compañeiros que se subiron agora en época de pandemia para compartir. Coido que hai unha canle para traballar nas aulas, pero que é exclusiva das aulas, que se chama Fiestra, na que se poden coller traballos, traballos de profesionais de audiovisual en Galicia. Bueno, hai bastantes páxinas con recursos para traballar nas aulas. A verdade é que se poden, bueno, se se quere, hai de onde tirar. Hai outra pregunta que dice Escola de Audiovisuais só hai en Vigo, non? En Coruña hai, sí, hai Escola de Audiovisual. Hai o que son centros de formación de FP, hai en Santiago. Bueno, hai en diversos sitios, non? Sí, en Santiago está. Pero claro, son diferentes niveis, hai tres, claro, carreiras de comunicación audiovisual, cada unha no seu campo, moi galego todo, como sempre. Hai escolas de audiovisual en Vigo, en Coruña, despois ciclos formativos en Ourense, en Ferrol, Noia, Lugo, Santiago, también. Lugo, a TIC. Sí. Hai, bueno, hai diversas opcións para estudar audiovisuais en toda Galicia en diferentes graus. A Escola de Imaxe Son xa dixeches, non? Sí, claro, digo, sería. Hai público, hai privado, hai. Sí, sí, hai, claro. Bueno, unha compañeira que nos fala da sociedade ten dereito a coñecer a metade das aportacións ou coñecemento e que agradecerían que se apoyasen iniciativas audiovisuais para divulgar figuras de mulleres. E que grazas polo noso traballo. Sí, bueno, a verdade é que eso tamén se está facendo, incluso desde a propia academia, dando este, hai o premio este, non, de investigación, que leva o nome dunha muller, Mariluz Morales, non? E precisamente para salientar desde a Academia de Cine de España tamén, e cada vez son máis, están aflorando, a verdade, que cantidade de nomes que permanecían, bueno, como en casi todas as artes, ademais. Sí, non? É un tamén exemplo de boas prácticas, non? Eu creo que tamén o que se falaba ao comezo de ir copiando boas prácticas, agora eu creo que en moi poucos festivais se lle ocurriría organizar un xurado sen mulleres, organizar unha mesa sen mulleres, non? Estaban, por exemplo, CSIC leva moitos anos coa idea de que houve un movimento tamén no ámbito das ciencias que era non sen mulleres, que era eu non vou a participar nunha mesa se non se ponga unha muller que non sexa presentadora, sí, a conductora. Claro. Por que? Porque nos exiximos a pensar, a buscar, a localizala e a que fale, a darlle voz. Non? Non é darlle voz polo feito de, senón que é unha voz autorizada que probablemente leve moitos anos traballando, igual que o resto. Entón, sí que ao final son pequenos cambios a base de iso, de iniciativas como eso, Nos y Mujeres,
o propio Festival de Cannes, tiña no seu decálogo que os xurados tiña que ter participación feminina. Son xestos que ao final pois, van facendo que a sociedade vaya madurando, vaya avanzando, e xa hai cousas que non son incuestionables, non? Sí, incluso nos que tamén é desde cima o que estamos mantendo e estamos en moitísimos festivais precisamente dando nomes de mulleres que poden formar parte deses xurados, cando se nos pregunta, estamos agora mismo xa criticando e dicindo non é necesario cando hai seccións paralelas nos moitos festivais que se puxeron de moda de cine de mulleres. Entón, claro, pois non somos un gueto, non somos algo, entón decimos que xa non é necesario esa sección, que o que queremos é que as películas de mulleres participen en pé de igualdade na sección oficial, que eso é onde ten que estar, e non, porque no momento en que hai unha sección paralela, pois levan para ali todas as películas, pero onde de verdade hai que estar en sección oficial se queres aparecer en calquera, como xa sabemos, é a sección oficial a que de verdade acredita, non, que tes méritos para estar nese festival, non en paralelas. Agora mesmo nos acabamos de decir que non, porque nos chaman moitos para formar parte de xurados e xustamente o Festival de Dereitos Humanos, ademais, fíxate, non, de Dereitos Humanos de Barcelona, chamounos e iba unha socia nosa a formar parte e de repente se encontra con 10 películas de homes. E claro, dixo, perdona, pero como que pasa aquí? E entón, porque... Claro, ademais xusto en Dereitos Humanos, que creo que hai unha cantidade increíble. E este ano eu vi unhos documentais de mulleres, pero vamos, fantásticos, fantásticos, nesa liña, non? E claro, a mellor non lles chegaron, non sei cal é o motivo polo que non estaban seleccionada ninguna película de muller, pero precisamente o labor dun festival tamén é ir en busca de, para ter o mellor cine posible, non? E rexeitamos estar, claro, porque creemos que non pode ser, que non é posible que non haxa películas de mulleres representadas nun festival de dereitos humanos, ademais, non? Esas cousas pasan. Non sei se hai algunha cousa máis. Pois, sí? Ah, me acabas de mandar unha... Ah, sí, unha pregunta que me acaba de chegar aquí, de unha directora de Cultura. ¿Cuál es la relevancia de tener datos para que el tercer sector pueda propiciar la implicación de las instituciones, como la de CIMA y Diputación, y para que la sociedad en general conozca las cifras de la desigualdad? Lo que no se nombra no existe. Bueno, ¿cuál es la relevancia de tener datos para que el tercer sector pueda propiciar la implicación de las instituciones? Creo que está ao final, ¿no? O que non se nombra non existe. O que non ten nome, ou non se nomea. Pois... Claro, bueno, efectivamente, un pouco se falaba o comezo, ¿no? A queixa, si se máis, pois como que cae un pouco en saco roto, que parece que pois que en riba somos pois que xicas. con datos e como se demostra que, pois, que efectivamente hai unha desigualdade e hai que tratar de solventar. Ocorre nas institucións e chega a rúa. E logo, de verdade, que coas cotas e demais, ás veces te atopas en conversas con compañeiros do sector que lles parece super injusto, porque lles restas un cachiño de pastel e te din, pois é que eu non entendo porque ten que haber cotas, pois se unha muller vale, pois xa chegará. Bueno, pois non chegaba, e agora está chegando, e resulta que obtén premios, obtén público, obtén unha valoración, e non chegaba, pois por algo estaba sendo, non? É moi importante obter unha serie de axudas ás que só se van a chegar se se ten os datos, se se ten a información necesaria de cantas non estaban chegando. Eu penso que, bueno, que é o inicio, é como a base da pirámide. Xusto. Sí. Alén de que, claro, cando falamos de nós, as implicadas, parece que é unha visión con un certo nesgo, non? Ou que, é dicir, ese objetivo está deturpado pola nosa visión.
do outro xeito, non son estudos serios, científicamente pautados, co cal non hai resquicio de que haxa engano e de que son unha estrutura fiable, non? Da que é algo allí a nós, ademais, non? E aí está, o que non está constatado, o que non está escrito, o que non está contemplado non existe, non? É como exemplo do mapeo das mulleres, non? Se non hai un algo que sustente, parece que todo queda no aire. E é reafirmarnos no camiño realmente, non? E é unha ferramenta moi fundamental, fundamentalísima. Sí, a veces non se explica, non se entende moi ben como é posible que non que este que se vexa como un discurso como se fósemos contra alguén e non se sinta que, por exemplo, o dato que falábamos antes dos Óscar, non? Si en casi 100 anos nunca, que pasaría si fose o contrario? Que todos os que gañáramos sempre fosen mulleres. Sí. No, eso non o soportaría ninguén, estaríamos, sí. Pero vamos, absolutamente, non? Vamos, pois pues eso, efectivamente, e a todo. Entón, que este ano, por exemplo, nas axudas xerais, que son donde se move de verdad o diñeiro do audiovisual, resulta que o único que nos chega é como é posible que Fernando León de Aranoa non conseguira axuda? E eu miro e digo, caramba, pois como é posible que tantas mulleres tan boas como este director non conseguiran nunca unha axuda? Este señor xa fixo moitas películas, pois hai a diferencia entre a primeira e a segunda película de un director home está en 2-3 anos, a diferencia en tempos, a diferencia en tempos da segunda película con respecto á primeira dunha muller directora son 10 anos. Esa é a relación, o que nos costa facer despois incluso de facer a primeira, que é outra das cousas, non, que moitas veces se apoian para noveles, pero que ás mulleres nos costa tantísimo exactamente facer a segunda e que e de aí a... Bueno, pois eu creo que con isto, se queredes pechar esta xornada con algunha reflexión que quede aquí para todos, bueno, a xente que nos queira ver e que ou non sei, unha petición, unha petición popular. Algo, un soño. Eu é algo que do que outro día pois falaba con Jaione Camborda, non? Que bueno, que é importante seguir falando destas cuestións, pero bueno, que xa se necesitamos empezar a que nos deixen falar de cine, non? A falar, quero falar de cine, sí. Non de cine feito por, claro, mulleres, non? Ese é o reto. Sí. A que nos sentemos a falar de cine, que te gusta a ti, que te gusta a ti, e porque sí. Fas isto así, e non de outra forma. Claro, e non de outra forma, sí. Non? Entón todo, ese é o reto. E sobre todo saber que as mulleres podemos facer todo tipo de cine, non cine intimista, porque tamén se nos encasilla aí no cine intimista, non, mira, que eu podo facer un thriller de acción como que quere facer Noemi e seguramente o pode facer exactamente igual que calquera home, sin ningún problema, non? Todo tipo de cine, sí. E non cine de mulleres, por favor. Que vamos, que o cine de mulleres non existe, non? Non existe, cada mirada é única, é esa de muller ou de home. Eu sí quero, bueno, un apunte final de optimismo, de que sí que teña a sensación de que, bueno, que este tipo de encontros e outro tipo de accións sí que están obtendo un resultado e como falábamos antes, sí que ven unha xeración aí de mulleres bueno, máis novas e as que non son tan novas, non? Que todo está tirando unhas das outras e bueno, e que se están acadando pois novas igual o que mirábamos antes, non? Era un crecemento pequeniño, pero sí había un leve crecemento. Bueno, pois a seguir e que se xa cada vez máis ampla a distancia entre un ano e outro en traballos feitos por mulleres e firmados por mulleres en cargos de responsabilidade. Coido que vai ser así ademais, eh?
E ti, Mónica, crees que va a estar papeles moitísimo máis interesantes? Esperemos. E sobre todo, que peite en canas. Claro. Sí, confianza porque, como decía Noemí, hai un abano, estamos na palestra, estás falando, entón o que se fala e o interese que se suscita xenera unha expectativa. Entón, aínda que eso sexa, que ten perigo, a cuestión de falar dos feminismos, de igualdade, unha cuestión de moda, pues benvida sexa esa moda. Porque durante séculos tivemos outra moda, non? Sabemos que vai ser difícil asentar, pero o camiño está andándose, non? E importancia na cuestión pedagóxica, de como vamos sementando na rapazada e nos a fortalarnos para diante, non? Con moita confianza, dende logo, claro que sí, con moita esperanza nas que veñen aí, nas que están traballando xa e nas que veñen aí, non? Uh-huh. Con moitas olladas diferentes e con grandísima calidade. Uh-huh. Bueno, pois, eu agradecendo desde logo a moito saber de Beli, de Mónica e de Noemí, e, por suposto, agradecer a Escola de Igualdade de María Viñals e, por suposto, a Deputación de Pontevedra, que nos ofrecera este espacio para poder chegar a todo o mundo a esta conversa, que eu espero que cale, e eu son, como non mi, moi, moi positiva, moi creo que no 2025 acadaremos ese 50% e poderemos, por fin, falar de cine. A ver. Tú. Bueno, pois para dar por rematada a xornada, un pouco o mesmo que dicías tú, darlle as grazas a todas as ponentes por achegarvos ata aquí, por contarnos a vosa experiencia, que é certo que hai que empezar a falar de cine, pero tamén temos que facer que esta mensaxe cale na sociedade e temos que tamén falar das problemáticas das mulleres en todos os sectores. E o cinema é un deles. Nas últimas semanas, dende Igualdade, fixemos varias xornadas da Escola María Viñals, donde se falaba da situación das mulleres en diferentes sectores. Pero a conclusión sempre a mesma. As mulleres son mulleres empoderadas, mulleres valentes, mulleres que son capaces de sacar adiante proxectos moi válidos, pero que, polo feito de ser muller, pois sempre queda relegado a un segundo plano. E non se lle dá a visibilidade, non se lle dá a importancia que a un proxecto de un home. Sí que temos que tamén falar de ese problema para que a sociedade o entenda, para que cale a mensaxe e para que toda a xente pois entenda que pouco a pouco temos que todas loitar por iso para empezar a falar, pois neste caso, de cine. Así que moitas grazas por querer participar nesta xornada. Espero que no 2025 sí que podamos repetir e falar de cine. Bueno, moitas grazas e despois temos para vos un agasallo, porque a todas as ponentes que pasan pola Escola María Viñals pois lle temos un agasalliño e vos lo entregaremos agora. Moitas grazas. Moitas grazas.